Moi ben, bons días a todos. Pregolles que apaguen os teléfonos móviles. Benvidos a todos os señores e señoras diputados, e a quenes hoxe están presentes nesta sesión plenaria, especialmente a dous concelleiros do Concello de Antas, que, como saben vostedes, hoxe tamén coincide ca sesión plenaria da Diputación e a sesión plenaria tamén do Concello de Antas. Non lles quero decir o que supón eso de incumplimento dun acordo que tiñamos cerrado fai agora 3 anos para non facer coincidentes as sesións plenarias da Diputación de Lugo cas sesións plenarias dos concellos nesta provincia. Quero expresar tamén, en nome de toda a corporación, as nosas máis profundas e sentidas condolencias á familia de María del Carmen Coedo e tamén á familia de don Manuel Méndez, que, como saben, pai de unha compañeira diputada deste pleno, desta Diputación. Sentindo, por tanto, a perda tanto de María del Carmen Coedo como de don Manuel Méndez. Creo que comparten todos ese sentimento e esa expresión de condolencia por parte do Pleno da Diputación Provincial neste último pleno do ano. Vou a proceder a dúas lecturas de dúas declaracións institucionais en relación á primeira delas de felicitación a don Darío Villanueva Prieto. Como saben, don Darío Villanueva Prieto, natural de Vilalba, onde naceu o 5 de xullo de 1950, foi, como vostedes saben, elexido director da Real Academia Española o pasado día 11 de decembro, cargo do que tomará posesión o próximo día 8 de xaneiro. Aínda tendo en conta que tan pronto fomos coñecedores da noticia, fixémoslle chegar a nosa máis sinceira felicitación e parabén consideramos que é igualmente obrigado deixar constancia do noso recoñecemento a través dunha declaración institucional a que se suman todos os grupos políticos. Doutor en Filosofía Hispánica pola Universidade de Madrid, don Darío Villanueva Prieto, e catedrático de Literatura na Universidade de Santiago de Compostela, da que, ademais, como todos vostedes saben, foi reitor dende o ano 1994 ata o ano 2002. A súa extensa carreira profesional, en maior parte vinculada á filosofía, á literatura e á lingüística, e despois de exercer durante varios anos como secretario da Real Academia Española, sumas agora ao cargo de máxima responsabilidade da devandita institución, da cal, como xa mencionei, tomará posesión a principios do vindeiro ano. Dende esta Diputación queremos testimuñar o noso máis fervente parabén, desexando a don Darío Villanueva, ilustre villalbés e emérito lucense, todo tipo de ventura e éxitos no desenvolvemento da súa máis que merecida nova responsabilidade, estando convencidos que con iso tamén a nosa provincia se verá recompensada ao ser un dos nosos concidadáns o que de agora en adiante limpia, fija e dá esplendor á lingua española, canle universal de coñecemento e de concordia. E en relación ca declaración institucional da Diputación de Lugo para expresar o máximo apoio ás reivindicacións da Conferencia de Decanos e Decanas de Veterinaria de España, do Colexio de Veterinaria Española e singularmente dos estudiantes da Facultad de Veterinaria de Lugo. A Deputación de Lugo quere expresar o máximo apoio ás reivindicacións promovidas pola Conferencia de Decanos e Decanas de Veterinaria de España, do Colexio de Veterinaria Española e polos estudiantes de Veterinaria da Facultade de Lugo ante o plan de construcción de 5 novos centros de veterinaria no Estado, tanto de carácter público como de carácter privado. A mediados deste mes coñecimos a noticia da creación de 5 novos centros de veterinaria que veñen a sumarse ás 12 actuais. Prevese a construción dun centro público en Lleida, Valencia e País Vasco, ademais da apertura dun centro privado en Madrid e outro en Alicante. Evidentemente, e recoñecendo a competencia autonómica para o diseño da oferta universitaria, dende a Deputación de Lugo consideramos que a apertura de novas facultades de veterinaria minguaría a calidade docente e dificultaría a incorporación de veterinarios ao mercado laboral, incapaz de absorber o incremento de recén titulados. Actualmente, segundo os datos do Colexio de Veterinarios de España, cada ano gradúanse 1.200 estudantes, mentres que a inserción laboral cifras en torno aos 600 postos de traballo anuais. Con este escenario, o investimento para a creación de 5 novos centros de veterinaria na actualidade supón un dispendio de recursos públicos económicos ante a elevada contía das novas instalacións e do mantemento anual. Só na construción dun novo centro, o investimento roldaría os 15 millóns de euros debido ás especificidades asociadas a estes centros, que contan con laboratorios, salas de disección e necropsias e hospital veterinario. Consideramos que o investimento de recursos económicos na universidade debe ir vinculado a garantir, por medio de bolsas e outros programas, o acceso a estudios superiores de calquera persoa independente do seu nivel de renda. A Facultade de Veterinaria de Lugo é un referente nacional e europeo que conta cos máximos recoñecementos continentais dende o ano 2002 e que atrae estudiantes non só do territorio nacional, sino tamén de outros países.
Ademais, como sinala a European Association Establishment for Veterinary Education, o ratio de facultades de veterinaria sitúase nun centro por cada 7 millóns de habitantes. Actualmente, no Estado contamos con 12 centros e é de favorecer a construción destes 5 novos centros, alcanzaríamos a sobredimensionada cifra de 17 centros de veterinaria. Por todo isto, e ante a planificación da apertura de 5 novos centros de veterinaria, coa consecuente mingua na calidade docente e o incremento de recién licenciados nun mercado laboral incapaz de satisfacer as demandas dos estudiantes, declaramos o máximo apoio da Deputación de Lugo ás reclamacións da Conferencia de Decanos e Decanas de Veterinarias de España, do Colexio de Veterinarios de España e singularmente dos estudiantes e docentes da Facultade de Veterinaria de Lugo que solicitan a suspensión da construción de 5 novos centros de veterinaria en España por ir en contra da calidade docente e por ser pernicioso para o mercado laboral do sector incapaz de satisfacer a absorción de recén titulados. Pasamos, entón, ao inicio da sesión ordinaria. Señor secretario, co punto número 1. Asunto número 1. Aprobación se procede das actas das sesións ordinarias celebrada o día 25 de novembro e a extraordinaria celebrada o 1 de decembro de 2014. Algúna cuestión sobre este asunto? Non. Apróbase por unanimidade. Punto número 2. Comisión de Economía, Recaudación, Facenda Especial de Contas e Goberno Interior e Asuntos Xerais. Asunto número 2. Alegación presentada sobre o proxecto de orzamento desta Diputación Provincial para o ano 2015 e a aprobación definitiva do mesmo se procede. Teñen inconvinte na discusión, aínda que sea a votación separada do punto 2 e 3, ou separámolos a discusión? Hai algún inconvinte? Si, é inconvinte. Vale. Moi ben, pois empezamos polo número 2. Ten a palabra doña Pilar García Porto. 6 minutos máximo. Moi ben, moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos e todas as que hoxe estamos neste salón de sesións plenarias da Diputación de Lugo. Como todos vostedes xa saben, o orzamento da Deputación foi aprobado inicialmente o pasado mes de novembro, logo pasouse a súa publicación no Boletín Oficial da Provincia e despois de pasar o período de exposición ao público para que poideran presentarse as alegacións ou reclamacións administrativas, hoxe voltan ao Pleno. En base aos escritos presentados, a Intervención Provincial emite un informe e en base a ese informe, polo que traemos ao Pleno de hoxe, a proposta de declarar a inadmisión dos escritos presentados como reclamacións administrativas e poder aprobar así definitivamente o orzamento do 2015, permitindo que entre en vigor o día 1 de xaneiro, tal e como ven sendo habitual nos últimos anos nesta institución. Dun xeito breve, pasarei a expoñer o contido do informe de intervención e fareino dun xeito breve porque os señores diputados e diputadas desta Casa xa saben, teñen coñecemento deste informe a través da Comisión de Economía celebrada para tal fin a semana pasada. De todos os xeitos, aclararles que se presentaron 25 escritos, 14 deles foron presentados por dona Elena Candia, voceira do Grupo Provincial do Partido Popular, 8 polos alcaldes de Pantón, Vicedo, Caurel, Portomarín, Sober, Lourenzá, Cervo e Palas de Rei, un polo Partido Popular de Ribadeo e 2 pola Asociación de Veciños Cruz de Venta de San Cibrao. Dicir que estes 2 escritos da asociación teñen diferente número de rexistro, pero idéntico contido, que parece ser que están repetidos. Segundo o informe do Servicio de Intervención, non procede a admisión dos escritos presentados como reclamacións administrativas a este orzamento xeral para o 2015, porque ningún deles se axusta ao disposto no apartado 2 do artigo 170 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais. Este texto dispón que únicamente se poderán promover reclamacións ao orzamento, primeiro, por non terse axustado na súa elaboración os trámites establecidos na propia Lei de Facendas Locais, segundo, por omitir o crédito necesario para o cumprimento de obrigas exixibles á entidade local en virtude do precepto legal ou de calquera outro título lexítimo, e terceiro, por ser de manifesta insuficiencia os ingresos con relación aos gastos orzamentados ou ben destes respecto ás necesidades para as que estea previsto. Como digo, ningún dos escritos se axusta con eses requisitos, tal e como se argumenta un por un no informe do Servicio de Intervención. Pero, máis alá das cuestións técnicas, vostede en concreto, señora Candia, repite as propostas feitas en moitos casos polos veciños nesas xuntanzas participativas dos orzamentos da Deputación para o ano 2015 e repite tamén os erros do pasado. En canto á presentación de documentación, intenta aparentar, eso sí, un certo esforzo e traballo, pero falla e repite os erros e así non se poden admitir as reclamacións que presenta, tal e como constata o informe de intervención.
Mire, en algún dos escritos cuantifica as cantidades precisas para realizar as inversións que propón. Noutros, cando lle toca o seu bien querer, cando lle toca ao Goberno Central ou á Xunta de Galicia, non o fai. Aí non se molla, non di en canto hai que incrementar o gasto. E lembrolle, ademais, que en partidas tan importantes como o SAF ou o POS foron vostedes, dende a Administración Autonómica, dende a Administración Central, os que reduciron a cantidade que lle correspondía a esta Diputación deixándoa a cero. Pero máis alá deso, vostedes plantexan investimentos por arredor de 10 millóns de euros. E eu digo esta cifra porque só as cantidades que especifica son xa 8 millóns de euros e a estas hai que sumarlle todas as que non detalla. E, como sempre, veñen aquí a xogar a confusión. E eu, hoxe, a verdade é que vou a facer un esforzo porque entendo que, ademais, que a presencia de veciños que temos aquí é importante desenmascarar o seu xogo, ese xogo sucio o que nos teñen habituados na Diputación intentando confundir. Presentan uns escritos nos que queren facer ver de onde sacarían os cartos e onde os poñerían. E digo queren facer ver, pero non se mollan, nin siquiera se salpican mínimamente. Vostedes só saben o que é unha partida orzamentaria para incrementar o gasto, para exixirnos que invirtamos máis, para que poñemos en funcionamento unha máquina de creación de cartos. Pero a hora de dicir de onde sacarían para cubrir ese gasto, non din a partida, non din o programa. Aí refírense á clasificación económica para non pronunciarse sobre a finalidade, sobre o programa de onde propoñen a baixa. Chámanlles conceptos, dotacións orzamentarias sin concretar, etcétera, etcétera. Pero eu vou aclarar de onde propoñen vostedes baixar. Nos investimentos reais, no capítulo 6, restan, como mínimo, 100.000 euros en accesos a núcleos de poboación, 90.000 en pavimentación de vías públicas, 100.000 en redes de sumidoiros, 50.000 en abastecemento domiciliario de auga potable. Réstanlle as reservas da biosfera, o medio ambiente, 4.000 euros en terras do Miño, 2.500 en Ancares, 5.000 euros nos centros de interpretación. Presenta unha reclamación para incrementar as inversións en materia de igualdade e, ao mesmo tempo, propón retirar dese programa 2.000 euros. Di que non chegan os cartos para servicios sociais e no programa 2313, xestión dos servicios sociais, propón unha rebaixa de 46.000 euros. Pide máis cartos para emprego e propón que rebaixemos máis de 70.000 euros o programa 2411 Pacto polo Emprego. O mesmo pasa co programa 2413, o Centro de Artesanía e Diseño. E así sucesivamente. Mire, eu entendo que pretende facer ruído, pero no traballo debemos ser serios e rigurosos. Senón todo queda neso, en ruído. Nun ruído que incluso chega a ser xordo e nin molesta, porque acaba sendo un run-run para a cidadanía. Se para subir fala de programas, de partidas orzamentarias, para baixar ten que facer o mesmo. Isto é como no colexio. Manzanas con manzanas, peras con peras e limones con limones, para sumar e para restar. Polo tanto, non pode coller a partida para sumar e unha clasificación económica para restar. Eso non é xusto. Concretamente, vostede colle o subconcepto e faino interesadamente, porque mediáticamente, remato xa, ten unha denominación, por dicilo dun xeito claro, máis resultona. Di gasto diverso, di outros gastos, etcétera, etcétera. Pero están enmarcados en programas, nos programas que eu antes lle dixen, e outros máis. E iso é o que ten que explicarlle vostedes aos veciños. Iso é o que teñen que decir claramente de onde sacarían para poñer noutros lados, non enmascaralo para que soe ben. Nada máis, graciñas. Por parte do Grupo Popular, 6 minutos. Moitas gracias, presidente, e bo día aos compañeiros e a todos os veciños que nos acompañan na sesión plenaria de hoxe. Neste primeiro punto que se somete a debate, analizamos as 25 alegacións que o Partido Popular, que distintos concellos da provincia e que eu mesma presentei a unhos orzamentos que consideramos infinitamente mellorables para esta provincia. É probable que para comprender as alegacións que se rexistraron en tempo e forma non só haxa que ir ao colexio e sumar manzás con manzás e peras con peras. Ao mellor incluso hai que ser máis riguroso e incluso ser preciso pasar pola universidade. Non me cabe ningunha dúbida de que é preciso facer esta reflexión
despois de escoitar a primeira intervención da voceira de Economía. Miren, estes son os orzamentos do ano 2015. O grupo que represento está absolutamente convencida que serán os últimos orzamentos que elabore o seu partido, tendo responsabilidades de goberno nesta institución. No seu momento, cando estes orzamentos foron a debate, analizamos que eran os peores orzamentos que vostedes elaboraban. De feito, con números, non manzás porque son moitas para sumar, demostrámoslle que en partidas tan importantes e tan necesarias para a nosa provincia como son os investimentos reais, dende o ano 2008, vostedes, que se autodenominan os defensores dos non os recortes, pois recortaban máis dun 61%, unha cantidade alarmante. Pero mire, estes son os orzamentos do reparto político de moitos millóns de euros con un único criterio, non en base de proxecto que teñen para esta provincia, non en base dos sectores prioritarios para esta provincia, sino subvencións nominativas para comprar favores políticos sin lóxica, sin fundamentación e abusando de xeito alarmante da discrecionalidade. Sí, efectivamente, vostedes suspenden en servicios sociais. Dixémolo nas alegacións, dixémolo no debate de orzamentos e dicímoslle hoxe. Vostedes asignan unha cantidade económica manifestamente insuficiente para cubrir a axuda no fogar básico. E podemos darlle moitísimos datos que deixan absolutamente en ridículo a aportación que fai esta institución aos concellos da nosa provincia para atender os máis necesitados, eses que tamén vostedes se autodenominan como os principales defensores. Un concello desta provincia, pode enumerarlle 3 ou 4, para servicios sociais do seu orzamento, indudablemente moito máis pequeno co que ten esta institución, aposta, por exemplo, un concello de 2.000 habitantes, 159.000 euros. Recibe desta institución 2019. Podemos dar máis números cunhas cantidades bastante sorprendentes. Outro concello, neste caso, ten menos población, que aposta do seu orzamento municipal 33.000 euros para servicios sociais, recibe da Deputación aínda non 8.000. Estes son os números nunha institución en donde, fundamentalmente, a única competencia que está clara é a asistencia e cooperación cos concellos. Fan vostedes un reparto partidista e sectario. Nas subvencións nominativas, en donde fan achegas a todas aquelas festas, feiras dun interés moi importante na economía dos nosos concellos, as principais, aquelas que teñen unha declaración de interés turístico galego, algúns incluso nacional, non levan ningún só euro no reparto das subvencións nominativas. Pero a maiores, cando nos decimos que eses orzamentos son os orzamentos da propaganda, recórdolle que gastaron máis de 130.000 euros nesas reunións cos veciños para escoitalos, escoitan os veciños, pero gastan moitísimo diñeiro en ir a escoitalos. Cando lles digo que son orzamentos da propaganda, tamén llo demostro, porque lle dixen, e tamén ten, por suposto, en tempo e forma, a correspondente alegación para poder corrixilo, que non incrementou a cantidade económica en infraestructuras, como lle demandan os veciños, que non incrementou a cantidade económica en emprego, como lle demandan os veciños, e que, ademais, continúa repartindo con un único obxectivo, as siglas políticas. E así, dos 265.500 euros que vostedes reparten subvencións nominativas, un 84% son para concellos con siglas do Bloque ou do PSOE, independentemente da actividade subvencionada. Iso é un 84%. De cada 100 euros, 84. É difícil de entender ese de peras e mazás, que me vale moito o exemplo que usted puxo,
que poidan lle dar os números cando nesta provincia, precisamente o Partido Popular, goberna 43 dos 67 concellos. Son uns orzamentos que recortaron en transferencias de capital, que dan as costas aos concellos e que suben, sí, suben en aquelas cousas que lle interesa, sobre todo nos gastos correntes. Din que os veciños pediron nun 15% infraestructuras. Pois mire, simplemente facendo un paralelismo ou unha comparativa cos orzamentos primeiros que elaboraron vostedes, no ano 2008, só en infraestructuras recortan máis dun 48%. Pero só un dato. Das 25 alegacións, este goberno, este presidente do diálogo, este presidente da transparencia, non aceptou, nin traxou, nin invitou a negociar a ningunha delas. Das 25, ca súa política de rodillo, rechazounas todas. Rematando. Acabou. Moi ben. Segundo turno para doña Pilar García Porto. 3 minutos máximo. Moitas gracias. Señora Candia, este non é o debate de orzamentos, ese foi o mes pasado. Hoxe vimos a falar das alegacións, vexo que estaba despistado o mes pasado e hoxe vamos a soltar aquí un mitin político. As cousas non se fan así. Hai que ser seria, hai que ser rigurosa e hai que entregarse no traballo. Entendemos que queira desacreditar vostede o señor presidente da Diputación, pero esa non é a función que temos como diputados nesta provincia. Temos que entregarnos ao traballo e temos que loitar polos intereses dos veciños e non vir a facer demagoxia barata a este salón de plenos. Hoxe ten aquí veciños de toda a provincia de Lugo, que fai unha semana lle pedían a vostede mesma e a vostedes, os representantes do Partido Popular, que pediran disculpas por ter desacreditado os orzamentos participativos desta Diputación, nos que participaron máis de 55.000 veciños de toda a provincia de Lugo, que entenden que sí que están atendidas as súas reclamacións neste orzamento. Os únicos que non se enteran aquí son vostedes. Eu compréndoa. Compréndoa porque vostedes están metidos no que están, no seu debate interno, no de quen se posiciona un pasiño máis pa diante que outro para estar como candidata á Deputación de Lugo, nos seus negocios particulares, etc. Eu iso podo entendelo, pero vostedes unha vez máis chegan mal e chegan tarde. Mais ben chegan fatal a este pleno e sin preparar a darnos, como dixen ao principio desta segunda intervención, un mitin político. Mire, antes de nada, e para que non siga vostede metendo a pata, señora Candia, teño que dicirlle que xa temos en marcha un plan de emprego de 5 millóns de euros, que se vai haber incrementado no orzamento do ano que ven con outro de 6 millóns de euros. 11 millóns de euros, señora Candia, para emprego. Canto pon a Xunta de Galicia para esta provincia, señora Candia? Vai non a dicir algún día? Porque eles sí que reducen as partidas, eses que vostedes tanto defenden. Mire, anunciamos que en xaneiro vamos a sacar unha liña de axudas para a pesca de baixura. É dicir, que esa petición que vostede tamén nos traslada nas alegacións está fora de lugar, está obsoleta. Xa anunciamos tamén que retomaremos as expropiacións para mellorar os accesos ao polígono de Cuíña, unha obra para que vostedes, señora Candia, recórdolle que perderon os fondos, señora Candia. Foron vostedes, non fomos nós. E mire, a semana pasada tivemos unha rolda de prensa aquí na Deputación, na que vostede nin estivo nin participou, como ven sendo habitual, pero ademais é que non fai seguimento das noticias que se dan desde esta casa e que son do seu interés, porque son do interés de todos os veciños e veciñas da provincia de Lugo. E vostede ten aí ao seu redor a moitos alcaldes, que eu entendo que o que queren é que os intereses dos veciños estén cubertos. E eses intereses están cubertos a través dos 17 primeiros proxectos que se van a poñer en marcha gracias a eses orzamentos participativos nos que contribuíron con aportacións os veciños e veciñas de toda a provincia de Lugo. Estoulle falando de cousas importantes, señora Candia. Estoulle falando que imos atender máis de 150 peticións concretas, máis de 150, señora Candia, e que vamos a incrementar en emprego, como lle dixen, con 6 millóns máis de euros ese plan que xa temos en marcha este ano. Ademais, en medio ambiente, aumentan os investimentos nun 43%. Conveniamos coa universidade, conveniamos para proxectos de investigación. No medio rural, ademais de convocar axudas para a recuperación de terras abandonadas, imos a sacar esa liña específica de subvencións para impulsar a pesca de baixura. A horticultura tamén nos preocupa. Tamén imos a cumplir coa produción do viño. Imos a traballar en infraestructuras, que di vostede que reducimos a partida de infraestructuras. Pois non é así, señora Candia. Vostedes facían expropiacións e nós facemos carreteras. Esa é a diferencia, señora Candia. Vostedes gastaban os cartos en expropiar e nós en facer carreteras. Ten que ir rematando. As partidas para infraestructuras suman para o ano que ven 11,5 millóns de euros. Pídolle, señora Candia,
que sexa rigurosa, que se centre no traballo que ten. E lembrolle que aquí vimos a traballar. Hoxe tocaba debatir o que tocaba, as súas alegacións, as súas aportacións, as do Partido Popular, como vostede ben dixo, porque son todas un auténtico copia e pega, unha detrás doutra, porque vostede é a encargada de promovelas, e que non están desestimadas polo rodillo do señor Besteiro, están desestimadas por un informe da intervención desta Casa, porque non se ateñen á legalidade, máis que nada polo Ten que sentido rematar. común, porque ou ben xa están feitas moitas delas ou xa foron propostas polos veciños. Moitas gracias. Segundo Popular, 3 minutos máximo. Mire, eu entendo que vostede ten que vir aquí a facer o seu papel. Entendo que, ademais, se esforza na actuación, pero as formas nunha sesión plenaria que vostedes precisamente non acostumbran a coidalas demasiado, non é o importante, realmente é o fondo. Realmente son os argumentos que vostede me dá para decir por que non aceptou ningunha das 25 alegacións que se presentaron. Realmente o importante era decir por que vostedes gastan máis en actividades de ocio, moitas veces lle recordei que destinan demasiado diñeiro a cursos de risa e deixan sen atender aos usuarios da axuda no fogar que vostedes din que tanto necesitan. Pero, mire, aí se cadra da proposta que vostedes asinan 3 frases que me chaman moito a atención. Din vostedes que non lles consta que exista ningún mandato legal que exixa respecto das subvencións nominativas que figuren no orzamento que se teñan que xustificar os criterios de seleccións. É dicir, din vostedes que non coñecen, como mínimo teñen a prudencia de dicir que non saben se existe, unha normativa que lle obligue a decir como e por que, en base a que criterios reparten o diñeiro. No propio informe que lle sirve a vostede de base para rechazar todas e cada unha das 25 alegacións, recoñecen que reparten o diñeiro de forma discrecional. Rozan a arbitrariedade, é dicir, danllo a quen vostedes lles dá a gana. E iso, ao mellor, en outras épocas económicas, podía ser máis ou menos permisible, porque había para todos. Pero nos orzamentos que vostedes aproban, só abunda a propaganda, pero falta moi pouco compromiso para arreglar infraestructuras para atender os servicios sociais básicos e realmente para crear emprego. Vostede fala dun plan de emprego. Realmente, o único real que neste momento está en funcionamento foi aquel que 10 de cada 10 lucenses, 9 nin sequera poideron participar. Agora, hai unhas actividades formativas que, ademais, nin sequera teñen un título homologado e que a cantidade económica que reciben os participantes creo que é o suficientemente baixa como para non ser considerado como un plan de emprego. E despois, algúns concellos, de xeito, por suposto, excepcional, sen libre concurrencia, plantéxanlles a vostedes solicitudes de axudas económicas para crear algún posto de traballo xusto que dure 5 ou 6 meses para as eleccións. Unha vez máis, novamente, estes 90 millóns de euros desta institución só buscan unha rentabilidade política e xa van 8 anos de abandono ás necesidades reais da provincia. Esas infraestructuras que vostedes dicen, que algún veciño dice que máis que carreteras vostedes fan carriles, porque é bastante dificultoso que circulen 2 coches, están en absoluto abandono e había 2 alegacións ben importantes para a zona da Ribeira Sacra e para a Mariña Lucense que invito, dentro dese rigor do que presume, a que os visite e que vaya co coche, en algúns casos terá que baixarse para ir andando, porque en ver de infraestructuras provinciais son corredoiras. Esa é a realidade da nosa provincia. E rexeitando as 25 alegacións, esa tamén é a realidade do espírito dialogante e negociador desta institución. Último turno, doña Pilar, 1 minuto máximo. Señora Candia, vaya contando con 4 aniños máis, que é o que lle queda de Partido Socialista ao fronte desta institución, por moito que a vostede lle pese.
Mire, para elaborar as subvencións desta Diputación, nós atémonos á lei vixente, que é a Lei de Subvencións de Galicia, a normativa que vostedes nos impoñen. Nos non nos sacamos nada da manga, pero sí que facemos un esforzo e publicámolas nun documento claro, transparente, ao que todo o mundo pode acceder, en o que decimos o que imos a facer, con quen o imos a facer e como o imos a facer, aínda que a vostedes non lles guste, pero tampouco agardamos que lles guste. Xa sabemos que somos diferentes. Vostedes veñen aquí a dicirnos que nos recortamos e a min sígueme chamando a atención que utilice o mesmo argumento que utilizou no debate pasado do orzamento. Vostedes veñen aquí a dicirnos que nos recortamos cando vostedes son o partido que máis lle leva recortado a cidadanía deste país en dereitos nos últimos 30 anos. Iso é o que fan vostedes, unha vez detrás doutra, e veñen aquí a dicirnos que somos nós os que lle recortamos cando son vostedes, dende o Goberno Central e dende a Xunta de Galicia, os que están recortando no SAF, no POS, que nos están impoñendo cada vez menos cantidades económicas para poder destiñarlle á provincia de Lugo. Son vostedes, señora Candia, os que nos limitan, non nós. Nós non facemos o que vostedes din. Ademais, minte descaradamente. Somos a Deputación que máis invirte por habitante. E isto di nos datos oficiais. Non o digo eu. E nós non podemos admitir ningún só deses escritos que vostedes presentaron porque a legalidade non lo impide. Porque non podemos ir en contra de un informe feito pola intervención desta casa, que é polo que nos temos que basar, señora Candia. A vostede non lle gustará, pero quen fai mal o traballo é vostede, porque non é aceptable o que presenta. Ten que ser consciente deso. Mais alá de todo eso, dicirlle que nós, repito, damos a cara, non nos escondemos detrás de pantallas de plasma. Damos a cara, reunímonos cos veciños, elaboramos os orzamentos con eles, aínda que a vostedes non lles guste, escoitamos o que nos din, sexa máis placenteiro ou menos, e traballamos sempre, sempre por esta provincia e ao lado dos veciños. Son vostedes os que están despreciando a esta provincia en favor dos intereses de Feijóo e da Xunta de Galicia. É vostede a que confunde o papel, e iso estáse vendo agora coa superdelegada da Xunta. Vostede saliulle mal a xogada, señora Candia. Moitas gracias. Ben, pois vamos a proceder á votación dos orzamentos, como saben, se publicarán o día 2 de xaneiro, entrarán con efectos do 1 de xaneiro, por tanto, iso tamén é unha mostra da normalidade orzamentaria desta casa. Quero agradecer a todos os que participaron neste proxecto de orzamentos participativos. Teñen unha parte importante os veciños, a parte máis importante, pero son protagonistas, efectivamente, dun cambio histórico, e eu creo que é bon recoñecelo na sesión plenaria do día de hoxe. Vamos a proceder á votación dos orzamentos, como digo, serán publicados, se son aprobados hoxe, serán publicados o día 2 de xaneiro, con efectos de 1 de xaneiro, por tanto, como saben, o día 1 de xaneiro é festivo, pero publicarase o día 2 de xaneiro. Votos a favor deste orzamento da estimación das alegacións e, por tanto, do último trámite para seren publicados. Votos en relación co que marca o punto número 2 das alegacións presentadas. Votos a favor desas alegacións presentadas, por tanto, para ser estimadas. Non hai votos a favor. Sí. Podría aclarar como vai ser a votación? Sí. Pues procedo, secretaria, a aclarala. O asunto número 2 é alegacións presentadas ao proxecto desta Diputación Provincial para o ano 2015, a aprobación definitiva do mesmo se procede. Entón, a votación é para a aprobación definitiva do orzamento en consecuencia de desestimación das alegacións. Está aclarado. Votos, entonces, a favor desa aprobación definitiva. 12 votos a favor. Votos en contra. Contra, por tanto, proxecto aprobado. Punto número 3. Ten a palabra unha vez máis a portavoz de Economía, doña Pilar García Porto. 6 minutos máximo. Sí. Moi ben, dun xeito moi breve. Perdón, vamos a ler o punto número 3, señor secretario, sí. A aprobación se procede do Plan Estratégico de Subvención desta Diputación Provincial para o ano 2015. Ben, con 6 minutos, doña Pilar. Pois digo que dun xeito moi breve, porque ademais a señora Candia, a pesar de pedir o debate por separado, xa fixo algunha alusión no punto anterior, dicir que hoxe o que traemos a pleno é o 7º Plan Estratégico de Subvencións da Deputación de Lugo, que se elabora, como non pode ser de outro xeito, en cumprimento da normativa de aplicación,
E o que facemos con este plan pois, é incrementar a transparencia, incidir dun xeito directo nun incremento dos niveis de eficiencia e eficacia na xestión do gasto público dedicado á actividade subvencional da Administración Pública, neste caso da Deputación de Lugo. Nesta liña de mellora da eficacia, a lei establece igualmente a necesidade de elaborar un plan estratéxico que introduza unha conexión entre os obxectivos e os efectos que se pretenden conseguir, no que se relacionen os custos previsibles e as súas fontes de financiamento. O obxecto deste plan é adecuar as necesidades públicas a cubrir a través das subvencións as previsións de recursos dispoñibles, sempre con carácter previo ao seu nacemento e de forma anual ou plurianual. Ben, polo tanto, o que perseguimos con este plan estratéxico é apoiar e coordinar a cobertura de necesidades dos municipios e dos cidadáns, é dicir, dos veciños e veciñas da provincia de Lugo, relacionados cos 4 planos básicos existentes nas liñas de actuación do Goberno provincial, o territorio, as persoas, os sistemas productivos e o Goberno central. E para iso basámonos nos principios de igualdade, de solidaridade, de universalidade, de globalidade, de planificación, de descentralización, de integración, de fomento da iniciativa social, de accesibilidade aos servicios, de atención integral, de integralidade do sistema de subvencións, de compatibilidade entre integridade e estructuración territorial, da distribución equitativa dos recursos, da cooperación entre administracións, da colaboración con entidades privadas, coordinación e tamén da garantía do bon funcionamento. Nada máis. Por parte do Partido Popular, 6 minutos máximo. Sí. Este documento que no punto 3 traen a debate o equipo de goberno a folla de ruta de reparto de 12 millóns de euros, unha cantidade económica moi importante. Pero, sen dúbida, é o documento máis clarificador polo que se chega a entender como un presidente perdedor, un presidente que perdeu as eleccións, e un partido político como o Bloque Nacionalista Galego, que prácticamente se convirteu en residual na nosa provincia, manteñen un matrimonio perfecto, porque detrás de todo iso o único que hai é un reparto interesado de diñeiro público que se divide por áreas. Esta institución, cando a súa principal función é a asistencia e cooperación a concellos, no Plan Estratéxico de Subvencións destinan a esa área, insisto, a principal función que ten esta institución, 2,2 millóns de euros. Dos 12 millóns do Plan Estratéxico de Subvencións destinan a asistencia e cooperación a concellos 2,2 millóns de euros. Asistencia que non é tal, porque realmente esta cantidade de diñeiro é a que se destina a esas subvencións que antes se chamaban Plan de Cooperacións con entidades veciñais, que agora, aquelas que solicitaban 4 ou 5 veciños, agrupacións que había moitísima similitude nos solicitantes, ano tras ano, etcétera, etcétera. Non compre analizar agora iso porque, evidentemente, despois de moita insistencia, correxiron. Pero é curioso que a asistencia e cooperación a concellos recibe o 18% deses 12 millóns de euros e a área de presidencia recibe o mesmo porcentaxe, 2 millóns de euros. A área de presidencia que, pois, claro, a que obedece ou cales son as súas competencias, cal é realmente a función, etcétera, etcétera. Quedan esas preguntas que seguramente me aclarará a voceira de Economía no segundo turno. E céntrome nela porque, casualmente, é a área que máis incrementa neste ano 2015. Pode ser que haxa eleccións por medio e teña algo que ver aí, porque incrementan un 25%, concretamente 561.000 euros. Tamén é moi significativo en que áreas se produce un recorte, e concretamente benestar social, neste plan estratéxico de subvencións, e, unha vez máis, os máis necesitados, ven recortada neste plan estratéxico de subvencións un 20% a cantidade económica se facemos unha comparativa co anualidade pasada. É importante tamén
porque eu creo que é moi clarificador se analizamos os documentos, concretamente, páxina 28, en donde facemos unha enumeración de beneficiarios de subvencións, por poñer un exemplo, 19 concellos dos 67 reciben unha subvención para organizar festas como a da empanada, da gandeiría do emigrante, do mel. Bien, destes 19 concellos son 13 concellos gobernados polo Partido Socialista, 5 polo Partido Popular e 1 por independentes. Sigue ser chamativo e as matemáticas non cadran cando, como saben, gobernamos 43 dos 67. Pero podemos ir a analizar outro apartado deste documento. Podemos ir, por exemplo, á páxina 59. Nesta anterior repartían 60.000 euros. Na páxina 59, en outra área tamén moi importante para esta provincia, reparten 126.000 euros, dos cales hai 9 concellos beneficiarios, 6 PSOE, BNG e 3 Partido Popular. Novamente, as matemáticas siguen sin cadrar, nin as peras e as mazás, porque volvo a recordar que gobernamos 43 dos 67 concellos. Analícese por onde se analice este plan estratégico de subvencións, é un reparto de diñeiro de todos os lucenses, pero só para uns poucos. Que nos parece moi ben que os beneficiarios destas subvencións sexan beneficiarios das mesmas, pero o que non pode ser é que o que é de todos os lucenses soamente por aferrar un sillón, pois só o leven uns poucos. E o que non pode ser tampouco é que se recorte en áreas tan importantes como o benestar social, que se produce, repítolle, un recorte dun 20%, cando hai un incremento de 561.000 euros na cantidade económica que de forma, na maioría dos casos, digital, e non precisamente polo uso das novas tecnoloxías, senón máis ben porque son dadas a dedo, reparte a área de presidencia. É indudable que este documento é moi mellorable, é un reflexo dun pacto político en donde repartimos, tú levas máis ou menos a metade, eu levo máis ou menos a metade. Ten que ir rematando. E a partir de aí, pois, as prioridades e as necesidades desta provincia nas coñecemos ou, se as coñecemos, ignorámolas. En segundo turno, doña Pilar. Moi ben, moitas gracias, señor presidente. Mire, vostedes teñen as facultades para cambiar a lei se queren facelo hoxe en día, pero este presidente que hoxe está na casa é un presidente legal e para iso non fai falleira a universidade. 12, 13. Eses son os resultados, señora Candia. Por outro lado, gustaríame tamén dicirlle que se hai eleccións ou non, vostedes saberán, porque as van a convocar mañán. Entón, vostedes saberán cando e como queren que se celebren as eleccións. En canto ao seu discurso, a min a verdade é que me gustaría que un ano vostede se actualizara tanto nos datos como no discurso que fai, porque as cousas cambiaron. Hai que avanzar, hai que evolucionar coa sociedade. E nós participamos cos veciños e eles participan con nós. Isto é unha labor conxunta para a elaboración dos orzamentos. E este plan estratégico de subvencións, ao igual que o orzamento da Diputación de Lugo, responde ás demandas dos veciños. Responde polo orden que eles estableceron, emprego, infraestructuras e políticas sociais. Iso é o que facemos, señora Candia, xa llo repito, tanto no orzamento como no plan de subvencións. E vostede, ademais, debería saber, porque xa llo vimos dicindo un ano detrás doutro, que nesta Diputación o 100% do orzamento se adica á cooperación cos concellos. Xa llo dixen antes. Non espero que a vostede lle guste o noso xeito de traballar, pero é o que se fai. O 100% do orzamento provincial se adica aos concellos da provincia de Lugo, porque non pode ser de outro xeito. Os cartos dunha Deputación van distribuídos na súa provincia. E dígolle máis, ese documento que elaboramos é cristalino, é transparente, e calquera ten acceso a ele.
Nós damos a cara, xa llo dixemos máis veces, non nos ocultamos, pero xa que vos tarismo de discriminación aos concellos da súa cor política, o que debería aclararse é que a vostede lle gustaría que os cartos desta Diputación a levaran 8 concellos desta provincia, que son os 8 alcaldes que lle firman as alegacións aos orzamentos que probablemente sexan os poucos que apoian para presidir, como vostede ambiciona, esta Deputación provincial. Mire, falando de sectarismo e falando de rentabilidade política, eu voulle dar uns datos da Xunta de Galicia. Verá, en convenios por parte da Xunta de Galicia, Lugo é a provincia que recibe menos orzamento, o 1,6%, 52.000 euros, señora Candia, fronte ao 73% que recibe, por exemplo, a provincia de Ourense, 2.360.413 euros con 51 céntimos para Ourense. Eso non é sectarismo, señora Candia. Fronte aos 6.000 euros que dedica a Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria a un só concello da provincia de Lugo, por certo, da mesma cor política que a Xunta de Galicia, porque estamos falando do concello de Guitiriz, en Ourense esta consellería designa 56.000 euros a 2 concellos, curiosamente, tamén da mesma cor política que a Xunta de Galicia. A Consellería de Traballo e Benestar non invirte un solo euro en Lugo. Parece increíble, pero en época de crisis, a Xunta viralle as costas aos 23.000 parados lucenses. Marxinan a provincia de Lugo, e estes son datos do orzamento total da Xunta, adicándolle, e remato xa con este dato, só un 5,7% do orzamento total, fronte ao 51% que destinan a Ourense, o 34% que lle dedican a Coruña e o 9,2% que lle dedican a Pontevedra. E así estamos, señora Candia, así estamos na provincia de Lugo, co 5,7% da inversión que lle dedica a toda Galicia, a Xunta de Galicia do señor Feijóo, e así estamos, sin hemodinámica, sin medicina nuclear, sin radioterapia e sin outros moitos servicios que o único que farían é igualar a cidadanía de Lugo coa de resto de Galicia. Moi ben, segundo turno, moitas gracias. Segundo turno, 3 minutos máximo. Mire, comprenderá, co seu permiso, que non lle dedique minutos desta corta intervención a explicarlle os orzamentos da Xunta cando vexo con moita preocupación que aínda non coñece os da institución na que goberna. Entón, paréceme de utilidade, e porque ademais para iso nos pagan, analizar os orzamentos desta institución que unha vez máis me deixa profundamente preocupada porque as carencias na explicación demostran non xa que non nos comprendeu, senón que o Plan Estratégico de Subvencións nin sequera o leu. Tivo o atrevemento, a osadía, roza xa temeridade, de dicir que este documento era transparente. Pero sabe vostede, señora Porto, que só 11 de cada 100 euros que vostedes reparten neste documento garante a concurrencia competitiva, a transparencia, a igualdade de oportunidades, 11 de cada 100 euros. Por iso digo eu que, como sabe sumar peras e mazás, non poñería o exemplo que este documento é claro e transparente, porque se algo ten este documento é que abusa da excepcionalidade, que, como o propio concepto define, debe ser a excepción, non a norma. E vostedes convirten a excepción en norma. O 34% só se vai a conceder a través dun procedemento directo, a dedo. Só un 9% está garantida a concurrencia non competitiva e hai un 44%, concretamente un 44,86%, que este documento tan transparente nin establece como se vai a repartir. Un caixón desastre que despois vostedes, de xeito absolutamente escuro e pouco transparente, repartirán en base aos pactos políticos. Non lle vou a entrar tampouco en definir o concepto de ambición, porque, sen dúbida, moitas das súas intervencións xa queda patente que o coñece porque o practica. Pero este documento
non é o documento que esta provincia necesita. Probablemente sexa o documento que lle faiga falta ao Partido Socialista para intentar continuar no poder. Pero, señora Porto, estamos falando de 12 millóns de euros. Casualmente, cifra económica que equivale ao que custan os aparatos que temos que colocar no ULA e que o Partido Popular vai a facer. Son 12 millóns de euros que vostede utilizan para facer exclusivamente política. Un documento oscuro, un documento sen transparencia, un documento en donde dan 12 millóns de euros fundamentalmente a dedo. Só 9 de cada 10 está garantizado que non sexa así. Pero dígolle máis, un documento que vostedes fan, pero vostedes non cumplen. E aquí temos as 3 últimas xuntas de goberno deste ano, por non entrar probablemente en algunha outra que fixeron e que aínda non temos coñecemento, a do 14 de novembro deste ano, a do 28 de novembro deste ano e a do 21 de novembro deste ano, en donde asinaron ustedes convenios excepcionais novamente con 13 concellos e ningún deles estaba neste documento tan transparente. Son eses documentos, eses acordos que se fan en despachos en base a intercambios políticos. Por conseguinte, non entenderá que non pode ter o apoio do noso grupo porque reparten de xeito escuro. Moi ben, moitas gracias. Último turno, doña Pilar. Mire, para que hai son desastre en Valencia, señora Candia. Vamos a ver, vostede que pretende? Que eses remanentes que temos da Deputación de Lugo queden sen invertir? O mellor vostedes facían outras cousas con eles, pero nós témolo claro. Ainda que señan as últimas xuntas de goberno do ano, imos a gastar os cartos que os veciños e veciñas de Lugo se merecen porque os temos aforrados e porque, ademais, debemos facelo así. Isto é xestión. Nós non facemos de bancos como a Diputación de Coruña. Nós facemos inversións na provincia de Lugo, señora Candia. Se vostede cree que non cumplimos coa lei de subvencións, ten que ir por outro lado, porque vindo aquí a facer ruído xa lle dixen que non iba ben. Se vostede cree que incumplimos, ten outro camiño para poñerlle solución. E voulle a dicir máis, señora Candia, vostedes din que este documento non é transparente, e eu digolle que é cristalino. É cristalino e calquera pode acceder a él. Nós non temos nada que ocultar. Pode gustar máis, pode gustar menos, pero cumple co que nos exixen os veciños e expoñémolo ao público sin ningún tipo de problema, sin ningún tipo de temor. Esa é unha diferencia fundamental entre ustedes e nós. Mentras ustedes lle deron as costas a máis de 41.000 veciños e veciñas da provincia de Lugo que asinaron esa ILP para exixir a dotación de servicios sanitarios na provincia de Lugo. Nos damos a cara, señora Candia, xa llo dixen antes, escoitamos o que nos gusta e o que non, e aclaramos todas aquelas dúbidas que poidan surxir. Fíxense, nós elaboremos uns orzamentos cos lucenses, para todos e todas as lucenses. Reunímonos e contamos con eles. E vostedes protestan. Fágase o que se faga nesta casa, vostedes protestan. Si poñemos máis cartos non son suficientes, si poñemos menos que lle vou a contar. Si tramitamos as subvencións dun xeito non lles valen. Si as tramitamos do outro tampouco lles valen, señora Candia. Eu a verdade é que ese compromiso que vostedes queren facer ver que teñen tan profundo coa provincia de Lugo, pediríalles, por favor, que o trasladaran vostedes á Xunta de Galicia, porque non fai moito tempo eu fun testigo en primeira persoa de como trataron na Xunta de Galicia no Parlamento a moitos dos veciños que hoxe nos acompañan aquí. E iso foi patético e vergoñento, señora Candia. Vostedes non deben actuar así. E vostede non debe de vir aquí a facer demagoxia barata, acusándonos de falta de transparencia, cando somos unha das deputacións máis transparentes do país. Gracias. Pois debatido suficientemente este asunto, procedemos a votar. Moi ben, votos a favor? 12 votos a favor, votos en contra. Non hai votos en contra, abstencións, 11 abstencións. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 4. Ratificación se procede do acordo da Xunta de Goberno de 5 de decembro de 2014 relativo á aceptación da encomenda de xestión realizada polo Pleno Municipal con data 1 de decembro de 2014
para o alleamento de 60.000 accións da Sociedade Anónima Deportiva Club Deportivo Lugo, propiedade do Concello de Lugo por esta Diputación Provincial. Moi ben, non hai debate sobre esta cuestión, non? Non. Por tanto, votos a favor desa ratificación dese acordo en relación co Clube Deportivo Lugo e o Concello de Lugo. Votos en contra. Abstencións. 13 abstencións. Moi ben. Comisión de Cooperación e Asistencia aos Concellos. Presidente. Sí. Son de 5 a 14. Sí, bueno, as votacións en comisión, según se me dice, desde o punto número 5 ata o punto número 14 foron todas unánimes, por tanto, creo que podemos reproducir ca votación, se estamos todos de acordo, desde o punto 5 ao punto 14, por unanimidade. Estamos de acordo, sí. Perfecto, pois entonces do punto 5 ao punto 14 apróbase por unanimidade. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 15. Moción do Grupo Provincial Socialista exixindo a dimisión da Conselleira de Sanidade, Rocío Mosquera, ante a vulneración da iniciativa legislativa popular para garantir os servizos de hemodinámica, radioterapia e medicina nuclear promovida pola ciudadanía da provincia. Ten a palabra polo Grupo Socialista don Álvaro Santos Ramos. 6 minutos máximo. Moitas gracias, señor presidente. Moi bons días a todos. Neste asunto, os alcaldes aquí presentes do Partido Popular que levan insistido moito neste pleno no seu afán de defensa dos dereitos dos veciños teñen unha maravillosa ocasión para demostrar que efectivamente así é. Tamén é sorprendente que despois das críticas ás que se nos someteu en recorte social o faga precisamente o Partido Popular hoxe cando ven a este pleno un asunto no que non puxo nada, nin tan siquiera vontade para leválo adiante. Inaceptable a situación a que se ven sometidos na provincia de Lugo os enfermos de cancro, os que non só se lles ten que preocupar o que lles pode pasar, senón as que teñen que pasar para tratar de pôr remedio a esta traxédica enfermidade que desmorona física e psicolóxicamente a quen a padece. Inadmisible que un paciente que ha de someterse a un tratamento de radioterapia teña que padecer traslados que duran máis de 10 horas e superiores aos 400 kilómetros e coas consecuencias que isto representa por encima dos efectos do propio tratamento para a súa saúde, o seu benestar e o seu estado anímico, fundamental nestes episodios. Injustificable que un cidadán de Lugo que sufra un infarto corra máis peligro polo feito de ser de Lugo e que o Goberno da Xunta de Galicia, coñecedor dos datos de maior mortalidade e morbilidade por esta patoloxía na provincia de Lugo, se manteña no seu empeño de ofrecer hemodinámica en horario de oficina cando os recursos humanos, técnicos e económicos permitirían o mantemento con moi bons ratios de calidade desta unidade aberta ás 24 horas. Inasumible para os enfermos e para as súas familias a peregrinación a que se ven obligados por ser de Lugo, insisto, con durísimas consecuencias para a súa saúde, sen poder desfrutar do necesario repouso, descanso e tranquilidade durante o tratamento, tendo que madrugar máis do recomendable para un paciente desa tipoloxía, traqueteados nunha ambulancia durante horas de camiño e trasbordos, esperas interminables en hospitais sen probar alimento, lonxe da súa familia e da confortabilidade do seu fogar, co pesar de como será a experiencia ese día, se recibirá o tratamento ou non, como volverá para a casa, coa preocupación de como estará pasando a súa familia que o viu saír da casa cansado, derrotado, débil, desanimado e que estará preocupada por como regresa ese día. Inxusto que por vivir na provincia de Lugo un cidadán teña que facer un periplo de ata 10 horas para recibir un tratamento que dura uns 15 minutos. Impresentable que o Partido Popular se enroque na súa discriminación constante aos lucenses ao ser aprobada a chamada lei pola que se modifica a Lei 12/2013 do 9 de setembro de garantías de prestacións sanitarias. Cínico o comportamento dun goberno da Xunta e dun Partido Popular que debería representar a todos os galegos, incluídos os lucenses, e que só representa certos intereses partidistas.
Cínico porque despois de prometer e reprometer os servicios demandados na ILP e de aceptar resta, nunha manobra parlamentaria inapropiada dun goberno serio e sensible cos seus cidadáns, baleiran de contido e compromiso esta ILP apoiada por máis de 40.000 firmas e pola práctica totalidade dos 350.000 lucenses. A ILP só buscaba eliminar a desigualdade de trato que reciben os lucenses por parte do presidente Feijóo, da conselleira de Sanidade Rocío Mosquera Álvarez e coa complicidade dos deputados autonómicos elixidos pola circunscripción de Lugo. Deshonrosa esta actuación que se culmina coa aprobación dunha lei que pouco ou nada ten que ver coa iniciativa legislativa popular impulsada pola cidadanía de Lugo e que se mantén na discriminación da provincia de Lugo no acceso a unha sanidade próxima e mínimamente garantista. Indigno que o mesmo Partido Popular que formou parte da unanimidade parlamentaria para aprobar a ILP nunha volta de rosca redacte numerosas enmendas á lei desvirtuándoa por completo e mesmo atrasando ata 2017 os servizos exixidos pola cidadanía de Lugo de forma inmediata. Indecentes esas 6 enmendas aprobadas en solitario polo Partido Popular de forma alevosa e ruín que garantían as prestacións das especialidades de hemodinámica, radioterapia e medicina nuclear, pero non en Lugo e, por suposto, non de xeito inmediato e que devolven aos lucenses o punto discriminatorio de partida. Ruín esta artimaña política do Partido Popular que se resume en que os pacientes de cancro de Lugo teñan que seguir aguantando e sufrindo estas maratonianas xornadas, percorrendo máis de 10.000 kilómetros nas 23 sesións de 10 minutos de media que dura unha asistencia en horario de oficina das doenzas cardíacas. Intolerable que os profesionais sanitarios non poidan ofrecer e aplicar todos os seus coñecementos no tratamento aos enfermos da provincia de Lugo pola falta de medios provocada polas nefastas decisións para os cidadáns dunha conselleira de Sanidade e dun goberno da Xunta absolutamente insensibles á dura experiencia que teñen que vivir os enfermos destas patoloxías. Por todo elo, e porque xa abonda de enganos e artimañas, exiximos a inmediata dimisión de Rocío Mosquera pola súa nefasta xestión á fronte da Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia que institucionalizou a discriminación cara aos lucenses, privándoos das mínimas garantías de acceso aos servizos sanitarios. Ademais, a Deputación de Lugo debe manifestar o seu rexeitamento ás prácticas políticas do Partido Popular e dos seus representantes na Xunta de Galicia, que deformaron o concepto de soberanía popular mediante iniciativa legislativa recollido no artigo 87 da Constitución española. E isto é o que sometemos á aprobación deste pleno, en virtude da representatividade que nos otorgan os veciños cando nos elixen. Ben, por parte do BNG. Moitas grazas, señor presidente. Bos días a todas e a todos os presentes. É obvio que o Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego vai apoiar a moción socialista que insta ou que pide a dimisión de Rocío Mosquera por unha nefasta xestión do que é unha das grandes necesidades dos lucenses e das lucenses. Como tamén pediría, se for o caso, a dimisión de todos os deputados do Partido Popular por Lugo no Parlamento de Galiza por tan grande traizón ás 42.000 sinaturas de apoio á ILP e por extensión aos 350.000 lucenses. É obvio o voto favorable pola traxectoria do BNG na xestación e tramitación da ILP. Apoiou na Cosme Pombo no Parlamento Galego, apoiámola na Deputación de Lugo e apoiouse en moitos dos concellos lucenses. E para mostra un botón, o Grupo Municipal do BNG no Concello de Lugo, a través da compañeira Cristina Ferreiro, presentaba e defendía onte unha moción co fin de instar o Parlamento galego a incluir na Lei de Saúde de Galiza, Lei 8 do 2008, dentro do artigo 14, a garantía de hemodinámica 24 horas, de radioterapia, de medicina nuclear, dentro das 4 provincias galegas, exixindo como prazo 6 meses para a hemodinámica e 12 para a radioterapia e medicina nuclear como máximo dende a entrada en vigor da devandita lei. É dicir, que se respectase íntegramente a ILP presentada polos veciños e veciñas lucenses. Moción, por certo, que o BNG sacou adiante só cos votos do Partido Socialista.
Queremos, polo tanto, que tamén o Pleno da Deputación de Lugo rexeite con contundencia o atropelo e o atentado que supuxo que o Partido Popular en solitario aprobara as 6 emendas ao texto da ILP e que, polo tanto, valeira de contido e de turpa o seu sentido e o obxectivo, que é, polo tanto, un aldraxe ao traballo dos seus promotores, entidades veciñais, entidades de diversa índole, políticas, sindicais, e, polo tanto, as 42.000 sinaturas de veciños e veciñas que apoiaron. E, polo tanto, tamén unha burla e unha traición ás persoas que habitamos nesta provincia de Lugo. Falamos de 42.000 sinaturas que reclamaban un dereito a uns servizos sanitarios, a unha promoción e unha atención pública universal, gratuita e equitativa en igualdade de condicións, sen importar o lugar de residencia. Señores diputados, un dereito de xustiza é que os lucenses reciban unha anxioplastia primaria e intervir e recanalizar a arteria coronaria antes de 120 minutos, o que garante, por suposto, unha menor mortandade e unha óptima recuperación coas menores secuelas, e iso é eficiente cunha unidade de hemodinámica funcionando as 24 horas do día. As patoloxías, evidentemente, non teñen horarios, e menos as coronarias e infartos de miocardio, que se caracterizan precisamente pola súa aparición súbita e na que a prontitude na atención é vital. Non é xusto que na provincia de Lugo a atención a estas doenzas e as súas consecuencias sexan maiores, por tardar na atención moito máis dos 120 minutos, o dobre que na Coruña, Santiago e Vigo, que contan co servizo, porque os lugueses temos dereito de xustiza a unha atención de radioterapia sin vernos na obriga de longos desplazamentos que penalizan unhas patoloxías xa de por sí invalidantes física e psicolóxicamente, por o calvario de longos desplazamentos, de horas intempestivas, de condicións de transporte precarias. Un servizo de radioterapia que remate coa inhumana ruta do cancro, porque é un dereito e é de xustiza que os lugueses teñamos un servizo de medicina nuclear fundamental para un diagnóstico e un tratamento máis preciso en numerosas e variadas patoloxías. Insisto, é de xustiza e é vital que contemos con estes 3 servizos nun hospital como ULA, que conta cos oportunos espazos dende a súa inauguración. Hemodinámica xa cos recursos humanos e materiais, por certo, de gran calidade humana e tecnolóxica. Mágoa que non se rendibilice por mor dun horario sen sentido, horario de oficina e que ten que ser, como dixemos antes, as 24 horas do día xa. No caso de radioterapia e medicina nuclear, dotalos dos recursos humanos e materiais precisos e que funcionen nun prazo curto, 12 meses. A ILP reclamaba que estes servizos, cos seus prazos, se articularan na Lei de Saúde de Galiza para garantir a súa prestación dentro do Servizo Público Galego de Saúde, onde se verifica que a saúde é un dereito que os poderes públicos e, polo tanto, os gobernantes teñen que garantir, proporcionar e promocionar. Mais o PP, cos diputados de Lugo incluídos, muda a ILP no seu texto, burlando unhas xustas demandas e traizoando a veciñanza. Muda ata o título, pasando a Lei de Garantías de Prestacións Sanitarias, a lei que chamaríamos, para ser máis rigurosos, como traspasar usuarios do Sergas a establecementos concertados. E a verdade é que, se houbera tempo, explicaríallelo para que o entenderan. Claro que seguramente o negarían, porque vostedes están abducidos polos seus intereses particulares de pertenza ao Partido Popular. Esa abducción fai que non teñan criterio de análise e de discernir a realidade, unha realidade que tamén vai con vostedes, aínda que non o recoñezan. Non se formularon vostedes que as emendas do seu texto, por unha banda, non garanten que os servizos se presten dentro do Servizo Público Galego de Saúde, deixan a porta aberta a súa externalización, tamén a súa privatización, que se alongan os prazos máis aló de finais de 2016, como decía Álvaro, confirmado polas últimas declaracións públicas da conselleira, e de hemodinámica as 24 horas, por desgraza, nin se nomea. En definitiva, estamos ante unha gran discriminación, unha máis do Partido Popular coa provincia de Lugo, coa que premian a nosa veciñanza. Exemplo temos de abondo, por desgraza. E os seus representantes, que a verdade é que pouco valor deben de ter no partido para tratalos como os tratan, e logo mándanos a que se desdigan do comprometido cas veciñas e cos veciños.
Claro que co cinismo de transmutación que os caracteriza, fano, sen dúbida algunha, sen chiar. Nesta primeira intervención, máis nada... Moitas gracias. Por parte do Partido Popular, señor Pensado, 6 minutos máximo. Sí, señor presidente. Señoras, señores diputados, señores do público, bos días a todos. En realidade, o que nos presenta o seu Partido Socialista é, ni máis ni menos, que o grupo mayoritario desta Cámara, o grupo que apoia o Goberno en Santiago, que pidamos e aprobemos a dimisión non só da conselleira, senón que reprobemos a 9 compañeiros que foron elegidos democráticamente polo povo. E quedan tan tranquilos. Iso é o que nos piden. É a verdade que cando anunciaron que iban a facer unha iniciativa, creín que iban a pedir outra cousa. Pero claro, vamos a ver se é posible que o noso grupo sea capaz de entender, porque nós temos que pronunciarnos a favor das súas indicacións. Dice o representante do Partido Socialista unos epítetos que, desde logo, a súa boa educación está en entredito, non? De que mezquinos, ruínes... Non nos chamou ladróns porque non lle cadrou. Señoría, direlle unha cousa, mezquindade e ruindade é tratar co draseno para intentar conseguir algunha que outra foto ou sacar réditos políticos. Iso sí que é mezquino. Estos daqui non o fan. Dicir non fixeron nada, pero vamos a ver, miren, eu podo estar de acordo en certas cousas, e de feito é certo que se algo pasou aquí foi que posiblemente faltou diálogo, e recoñecino fai 6 meses, recoñecino fai 8 meses e recoñezo hoxe. Posiblemente aquí faltou diálogo, pero oiga, non fixeron absolutamente nada. Vamos a ver, miren, en setembro do ano pasado, 2013, todos vostedes saben que a Xunta de Galicia fixo unha licitación por 88 millóns de euros para cubrir toda Galicia, incluído Lugo, do cual son 12 millóns e medio de euros para toda a alta tecnología do que aquí estamos a falar. Todavía esa licitación está sin resolver. A partir de aí, é certo, empezou unha movilización en Lugo, a cual non é patrimonio de vostedes nin de vostedes, é patrimonio de todo, e que hai xente que firmou esa iniciativa. É dicir, que hai xente dun cor, doutro cor e doutro cor, porque teñen ese sentimento. Nós aquí aprobamos iniciativas que vostedes presentaron, exigindo eso. Pero, cal é a situación actual? A situación actual é certo. En marzo preséntase a ILP. En marzo deste ano, me refiro. Tómase un acordo por unanimidade en Santiago, no Parlamento galego. A partir de aí, eso dáse trato de lei, de proposición de lei. Pasa como é natural en ponencia, e en ponencia os grupos políticos poden facer as emendas que consideren oportunas. Eu simplemente, por facer un exercicio de, digamos, de ilustración política, nada máis, si a iniciativa que vostede acaba de presentar, con esa exposición de motivos tan educada, se transforma nunha lei, mire, non é que se rían de nós, ríense hasta no Polo Norte, os osos blancos. Créamo. Por lo tanto, creo que na exposición de motivos da iniciativa é posible que se cambiaran algunhas palabras, pero non o espírito da iniciativa, que é o que vostedes queren inculcar a xente. Non o espírito. E a mí o que me interesa de iniciativa é a parte resolutiva. E na parte resolutiva, posiblemente, volvo a insistir, faltou diálogo e o mellor non estaríamos a falar agora desta situación. Eu lembrome cando Vicente Quiroga, ilustre lucense, presentou esta iniciativa, textualmente dixo, ao final das súas palabras, dixo: 6 meses hemodinámica, 12 meses radioterapia e medicina nuclear. E dice, nós non somos unha sociedade pechada, un representantes pechados, e que estamos dispostos a negociar o que sexa negociable e o que sexa lóxico. Posiblemente aí sí que faltou diálogo. E eu admito que posiblemente faltou diálogo. Pero cal é a realidade actualmente? A realidade é que se aprobou unha iniciativa legislativa fai 10 días, e que estamos no ano 2015. Cales son os pasos? Ministerio de Facenda, seu contrato que posiblemente este dentro dun mes, non digo que non. Licitación
dese material tecnológico, que pode tardar o que poda tardar. A partir de aí, ese material, señorías, non é ir á tenda da esquina e compralo. Hai que facelo, hai que construílo. Dependendo da empresa adjudicataria, que posiblemente na tecnología actual sean dúas únicas empresas. E esa xente hai que dicir, e hai que facer ese material, señorías. Non hai que compralo. Quanto tempo leva iso? Non é mellor poñerse rosos dunha vez e estar amarillos ictéricos toda a puñetera vida, señorías? Pois miren, nós entendemos que por moito que se intente camiñar, 12 meses é posible que non cheguen, ou mellor chegan, ojalá cheguen. Nós estamos totalmente de acordo con eso, pero non nos diga que non fixemos nada. E, sobre todo, señorías, non sei que en realidad non sei como calificalo. Eu síntome francamente moi triste que levaran políticamente desta maneira este tema, que manesaran o dolor ajeno, que manesaran as persoas como están a facer. Eu vou intentar na parte que me corresponde. Ten que ir rematando, grupo señor que Pensado. está aquí, vámoslo intentar, por encima de todo, intentar rebuscar o diálogo de novo, porque entendemos que é a única solución. Intentar apartarnos da conceptualidade política, porque entendemos que non vai a solucionar nada. O cidadano é libre, fará o que tiña que facer. Se quere castigarnos, pois a nos castigará, pero os feitos son tercos, acabarán dándonos a razón. E dentro de 12, 15 meses, Lugo será inaugurado o seu equipo tecnológico e hemodinámico porque en os está gobernando Galicia. Péselles a quen lles pese. E a partir dese día sabremos quen fixo as cousas e quen fixo demagogia política. Moi ben, moitas gracias. Segundo turno, don Álvaro, 3 minutos máximo. Señor Pensado, non creo que non se atreva a calificarme, quizás non se atreve a decir o que verdadeiramente pensa. Eu tampouco sei se vostede me falou como mal político, como mala persoa. O que teño claro é que como médico non me falou que non utilizou ningún argumento clínico. Tranquilidade que nos pediu non podemos ter, señor Pensado, porque os pacientes están aí e cada día aparecen novos pacientes. De mezquindade política non me acuse, porque esta iniciativa non é nosa, é dos veciños. E da falta de diálogo, pregúntenlle ao señor Feijóo e á señora Mosquera canto teñen que ver, porque non se dignaron en recibir os promotores, os representantes desa comisión, desa plataforma promotora desta ILP. A falta de diálogo non foi dos promotores da ILP, foi do Partido Popular, do señor Feijóo e da señora Mosquera. Esa é a falta de diálogo, a falta de receptividade da que vostedes falan. E se quere, vostede ríase de min, pero non continúen ríndose dos máis de 350.000 veciños desta provincia. Eso sí que yo pido, señor Pensado. E non somos mezquinos, e insístolle, porque non somos os promotores desta iniciativa legislativa popular. É a propia cidadanía a que está a exixir estes 3 servicios básicos a Xunta de Galicia e que cumpra coas súas promesas que o prometeron. Nós participamos, sí, acompañando e sumándonos a unhas reivindicacións que creemos xustas, necesarias e urxentes para esta provincia. Porque somos representantes dos veciños, señor Pensado, e tamén cidadáns que padecemos ou podemos padecer as decisións discriminatorias de Feijóo, a señora Mosquera e o Partido Popular. Na propia Constitución se recolle no título preliminar que os partidos políticos somos os que representamos os cidadáns. Estaos representando o Partido Popular tomando esta decisión? É evidente que os lucenses, señor Pensado, non. É evidente o menosprezo do presidente Feijóo á provincia de Lugo, obligando os pacientes de cancro ou de infarto a loitar non só contra a súa enfermidade, senón contra a administración que debe darlle solución aos seus problemas. Déixense de maniobras e digan claramente que é o que pensan e defenden. Xa sei que algún de vostedes firmou esa iniciativa legislativa popular. Que vai dicir hoxe o primeiro en facelo? A firma número 1 da folla número 1. O alcalde de Baralla, o señor Capón. Que vai a facer? A quen vai a apoiar? Ao Partido Popular ou dicindo que a súa firma non vale nada ou ao que firmou en esa ILP.
Que faría hoxe o alcalde de Friol se estivese aquí? Outra maniobra de escapismo con unha oportuna chamada de salir do pleno para non votar? E despois tratar de enmendalo e de arranxalo no seu concello? Xa non veu? Non valen manobras, digan claramente de que lado están. E se están de acordo con esta práctica totalidade dos veciños da provincia de Lugo que exixen estes 3 servicios. E como non imos pedir a dimisión, señor Pensado? 9 meses desde que se aprobou a ILP hasta que se somete ao pleno do Parlamento. 9 meses nos que moita xente xa non está. E 9 meses que son moitos para xente que ten unha esperanza de vida menor que ese período. Esa é a importancia, a urxencia que lle dan vostedes a esta demanda dos cidadáns. 9 meses desde que se acepta no Parlamento hasta que a someten a debate do Pleno do Parlamento. Señor Pensado, non me fale vostede de preocupación nin de intereses. E para que a levan ao Pleno? Para vir agora con outros 18 meses máis. En total, e como mínimo, contando que cumpran, cousa a que non nos teñen acostumados, 27 meses, 2 anos e 3 meses máis de espera desde que os cidadáns decidiron plantar cara a un presidente da Xunta que en 2011 mentiu na inauguración do ULA. 27 meses que moita xente non terá. E nos que cada momento é importantísimo e o que se necesita é tranquilidade e compañía dos familiares, non andar traqueteado polas carreteras da provincia e máis aló da provincia. E iso debémoslo, esas enmendas, esa atitude do Partido Popular aos representantes dos cidadáns que están ali e que son o señor Feijóo, a señora Mosquera, o señor Agustín Bamonde, o señor Balseiro, o señor Ángel Camino, Jaime Castiñeira, Isabel García Paquicín, o señor Íñiguez Martínez, Vidal Martínez, Julia Rodríguez Barreira, Valera Suánces, Susana López Abella e a señora Raquel Arias, o Partido Popular de Lugo na Xunta de Galicia. Sei que non se pode apelar ao seu criterio político, pero debo intentalo novamente, señor Pensado. Rematou o seu turno. Don Mario. Despois de 4 anos da inauguración e do compromiso que falábamos antes do señor Feijóo coa posta inmediata en servizo dos tres servizos para o hospital, temos un hospital punteiro en profesionais, temos un hospital punteiro en infraestructura, en tecnoloxía, en aparataxe, en desenvolvementos investigadores. Porén, o Partido Popular e os seus diputados por Lugo, os seus gobernantes, co presidente a cabeza, néganos un dereito á vida, a uns servizos vitais para unha poboación de 350.000 persoas onde as principais causas de morte son precisamente o cancro e doenzas coronarias. Marxinan a Lugo, marxinan o seu dereito á saúde. 100 cateterismos ao ano, máis de 600 doentes de cancro, máis isto son só números. Tras deles está unha contorna familiar, social e laboral que se resente ante estas situacións tan desacougantes e preocupantes. De aí a ILP que asinaron 42.000 persoas e que vostedes derrubaron. Cantas mortes máis, cantas vidas con secuelas irreversibles, cantas viaxes en condicións inhumanas, canto máis fai falla para dotarnos dun dereito á vida, á saúde como o resto. Cantos. A verdade é que a liña entre a vida e a morte é moi fina, unha actuación inmediata marca a vida coas mínimas secuelas ou a morte. E falamos de urxencias vitais onde a actuación inmediata é actividade cotiá. A atención á saúde en condicións dignas e confortables de paz e sosego marcan de xeito determinante a evolución de enfermidades tan invalidantes como os cancros, xa abonda co seu calvario sen telos dobremente atacados. Sábeno ben moitos e moitas de quenes asinaron a ILP, coa que os deputados populares lucenses tiveron unha actitude, sen dúbida algunha, vil ou non apoiala. E non só iso, senón que coa súa vileza foron cómplices tamén da traición á vontade dos veciños expresada nesta ILP. A vontade popular expresada na ILP, respaldada, insisto, por 42.000 sinaturas e polo esforzo colectivo, foi traizoada polo Partido Popular na Cámara de Representación Democrática que é o Parlamento Galego.
Animo esta corporación a expresar o rexeitamento a decisións inxustas de outras institucións. Esta é unha oportunidade para o Partido Popular de amosar se realmente a vida, o dereito á saúde en igualdade de condicións no sistema público de saúde dos que aquí vivimos a defenden por riba de intereses partidistas como en outras moitas ocasións. E o seu portavoz, ou o seu viceportavoz aquí na Deputación ten afirmado e comprometido. Ten que ir rematando, moitas gracias. 3 minutos tamén para o Partido Popular, señor Pensado. Sí, señor presidente. Unha vez máis, señor Outeiro, agradezco o seu tono de voz, que sempre intenta ser un tono suave, a pesar de que dice as verdades como ten que dicilas, e, por lo tanto, eu síntome indiscutiblemente cando vostede vai por un camiño ou veño polo outro, é difícil que nos encontremos no pensamento do concepto sanitario, non? Dicíame, o representante do PSOE, dicíame que se eu falaba como médico, pero é que eu aquí son un político. Eu se falara como médico, tiña que salir de aquí e non escoitalo a vostede. Créeme, porque vostede está lastimando, sin darse cuenta, o sentimento de moitísimas persoas. Sin darse cuenta. E aquí o que ven usted a pedir é que nos pronunciemos contra 9 compañeiros que foron elexidos democráticamente, dicirlle reprobémolos, ou dicirlle a unha conselleira que apoiar a súa dimisión, vamos, como eu podía pedir a dimisión do señor Besteiro, presentar unha emenda, e dicir, e por qué? Por miles de razóns, ao mellor tan ou máis poderosas que as que vostedes intentan esgrimir aquí. Pero non o facemos porque, en primeiro lugar, non nos iban a facer caso, como é natural, en segundo caso, que sería improcedente, como me parece que é de vostedes. Miren, falaron aquí de todo, pero vamos a facer un pouquiño de memoria histórica que creo que é importante. Ano 2005, ano 2009. Quen gobernaba Ili? Vostedes poderon haber feito o que agora preconizan, porque non deixaron aprobado a dotación do hospital, a súa terminación e todos os servicios. Non o fixeron. Chegou o ano 2009, goberno do Partido Popular. O señor Feixóo a cabeza. Primeiro, 41 millones para acabar el hospital. Segundo, 43 millones para dotarlo. Luego se inaugurou. É certo, as hemerotecas son irrefutables. Dixo que en aquel momento que en 3 meses, que sí, que se podía poñer hemodinámica e se podía poder... Non se fixo porque mudaron a situación e foi imposible facelo. Pero na situación actual, que fixemos agora mesmo? Aprobar que en 18 meses o Hospital de Lugo, un dos hospitales de Europa de referencia, posiblemente en estrutura o 7º hospital europeo, en donde o recurso humano é apoteósico, créanme, que mellorou unha barbaridade, e que a única imaxe que estamos intentando dar, lamentablemente os políticos, non a sociedade civil, que ten moito máis cuidado que nós, estamos dando unha imaxe en que en Lugo é todo un desastre, que morren os enfermos ao lado das cunetas, é que a situación é, vamos, vía freña. Lamentable que demos esa imaxe. Vou rematar, señor presidente. O noso compromiso, o meu compromiso persoal, o compromiso de todos os nosos... Non, pareceume que... o noso compromiso, o compromiso de todos os compañeiros, que así hemos falado. Eu vou intentar, ou vamos a intentar, que se reúna a Xunta de Participación, algo que creo que se olvidou e se tiña que facer. E, desde logo, vamos a intentar tamén constituir unha comisión de seguimento para que, se os plazos dentro do razonable se poden acortar, aí estaremos nós vixiando. Desde logo, non vamos a permitir que un día máis, ningún día máis dos 18 meses aprobados, non estén en funcionamento esas dúas infraestructuras tan necesarias para Lugo e para os lucenses. Gracias. Pídolle con toda sinceridade, entendo e comprendo a frustración das asociacións, comprendo incluso moitas veces que non fixemos a pedagogía suficiente, comprendo tamén que quizá debimos haber dialogado máis, pero tamén lles podo decir que non nos van a flaquear as forzas en falar con quen temos que falar e se explica a cidadanía cal é a situación, cal vai a ser a situación e cando Lugo contará de verdad, efectivamente, con esas infraestructuras. Gracias, señor Pensado. Último turno para o portavoz propoñente. Moitas gracias, señor presidente. Mire, señor
é a discriminación que vostedes nos impoñen por ser de Lugo. Vostede que quería dotar o hospital antes de acabalo? Eso non se lle ocurre a ninguén. Eso non se lle ocurre a ninguén. Pedimos a dimisión, señor Pensado, por non garantir a igualdade na saúde a todos os cidadáns de Galicia. Pedimos a dimisión por menosprezar as máis de 40.000 persoas que asinaron a iniciativa legislativa popular e a todos os que, aínda sen asinar, consideran que merecemos ter un hospital cos mínimos dotacionais. Pedimos a dimisión por defender no Parlamento de todos os galegos un secuestro á soberanía popular, aprobando a iniciativa legislativa popular para enmendala posteriormente con nocturnidade e alevosía e acabar reprobando unha lei que non se parece en nada ao orixinal. Pedimos a dimisión polos que padeceron esta discriminación e polos que podemos padecela no futuro. Pedimos a dimisión pola incapacidade para escoitar o pobo e non ter nin tan sequera recibido os representantes da Comisión Promotora, nin o presidente da Xunta de Galicia, nin a conselleira de Sanidade. Parabéns á Comisión Promotora. Ánimo, garantías e compromiso de apoio dende o Goberno desta Deputación Provincial. Señores deputados, pídolles que voten en conciencia e non en dependencia. Moitas gracias, señor Álvaro Santos Ramos. Eu, antes de proceder á votación, gustaríame compartir con ustedes unha carta, entre as moitas que nos fixeron chegar de moitas persoas que, padeceron esta dolencia. Creo que é interesante que a escoitemos, porque nos sirve tamén de reflexión e de aproximación tamén a este gran problema. Está escrita en castelán, por tanto, vou ler en castelán para respetar o que dice José de Baralla. En marzo del 2013, un sábado maldito que estará en mi memoria para siempre, a las 8 de la tarde, el destino quiso que fuese uno de los desafortunados que sufrimos un infarto de miocardio. Me ingresaron en el hospital y hasta el lunes a las 10:30 horas de la mañana no me llevaban a Santiago para realizar una angioplastia. Un sábado, un día más de la semana, pero para mí y mis compañeros de dolencia tiene una importancia muy grande, pues implica que mi corazón enfermo no será atendido ni tratado de la forma que se merece. En mi caso, 40 horas más de retraso, más un traslado de 100 kilómetros a otro hospital, donde por fin recibo el tratamiento que mi corazón necesita 40 horas antes. El mismo destino maldito quiso volver a cebarse con mi salud, solo 3 meses después y aún convaleciente del infarto. Aprovechando dicha convalecencia, decido revisar un pequeño bulto que hacía un tiempo tenía en la boca, resultando ser un tumor cancerígeno. Si mi estado de ánimo no era el más alto, esto me dio la estocada de gracia. Pero hay que luchar y luché. Me sometí a las operaciones quirúrgicas necesarias, todas ellas a 150 kilómetros de mi hogar. Ya que no existe medicina maxilofacial en Lugo. Un infierno de 22 días que sufrí, pero como antes dije, luché. No solo luché por mí, sino por toda la familia, que también realizaban esos 150 kilómetros, turnándose para conseguir que mi desgracia fuese lo más llevadera posible. Un mes después de recibir el alta hospitalaria, comienzo a recibir las 36 sesiones de radioterapia, por supuesto también en la ciudad de La Coruña. Los mismos 150 kilómetros de distancia de mi casa, el único sitio donde realmente quería estar. Soy joven, no sé si valiente o temerario, pero quise ser yo el que llevase el coche en los viajes a Coruña. Duró poco, 4 o 5 sesiones. A partir de ahí, mis fuerzas, mi ánimo, mis ilusiones, solamente las mantenían activas y vivas mis hijos. Pero la fuerza física se había esfumado, sin poder conducir, atado a una sonda nasogástrica, por la cual estuve comiendo durante 4 meses. Era imposible realizar los 30 viajes a Coruña sin la ayuda de toda mi familia. Si bien al final, un año después, tengo que decir que el destino no fue tan cruel, al poder seguir disfrutando de mis hijos. Sí fue cruel y muy duro por todo el proceso necesario para poder superar las enfermedades y tratamientos para estas dolencias, que si bien fueron adecuados, no fueron realizados en el lugar que debería, en el Hospital Lucus Augusti, el hospital de mi provincia. Aprovecho para dirigirme a todos los políticos lucenses, aún en su fuerza, y luchen para el resto de sus vecinos y ciudadanos, para que no tengan que sufrir estos viajes inhumanos para una persona enferma. Quiero dar las gracias a todos los promotores de la ILP
por los trabajos que están haciendo por todos los ciudadanos de Lugo e provincia. E firma José. É unha das múltiples cartas, como outras que fixéronos e chegáronos Mónica ou Pilar de Navia de Suarna, José de Fonsagrada, María de Becerreá, José Manuel de Lugo, Consuelo de Pueblo de San Julián ou José de Guitiriz e a súa muller Isolina. A todos estes é o que nos debemos con esta votación e eu espero e apelo a que nesta votación realmente todos escoitemos este mensaxe claro e nítido e que teñamos claro a que nos debemos, aos veciños desta provincia e aos ciudadanos desta provincia. Procedemos á votación, señoras e señores diputados. Votos a favor desta moción presentada polo Grupo Provincial Socialista en relación cos servicios, ca garantía dos servicios de hemodinámica, radioterapia e medicina nuclear promovida pola ciudadanía da provincia. Votos a favor. 12 votos a favor, votos en contra, 11 votos en contra, por tanto, moción aprobada. Siguiente punto do orden do día, señor secretario. Moción do Grupo Provincial Socialista exixindo que o Goberno do Estado e a Xunta tomen as medidas pertinentes para garantir a suministración enerxética dos consumidores vulnerables en situación de pobreza enerxética. Do Partido Socialista ten o nome, o turno, o señor Martínez, 6 minutos. Gracias, señor presidente. Despois desta demostración da política sanitaria, política social e sensibilidade do Grupo Popular e, sobre todo, defensa dos dereitos á igualdade de trato para todos do Partido Popular, vamos ver outra consecuencia das políticas sociais do Partido Popular. Eu pobreza é incesante. Según a última encuesta de condicións de vida do Instituto Nacional de Estadística, os ingresos medios anuales dos fogares españoles descenderon casi un 3% respecto ao ano anterior. O 36,7% dos fogares afirma que non teñen capacidade para afrontar gastos imprevistos. O 20,8% da población residente está por debaixo do umbral da pobreza relativa. 3 de cada 10 hogares manifestan chegar con dificultad ou moita dificultad a final de mes. En fin, máis de 2 millóns de nenos e un de cada 5 fogares viven na pobreza. A fonte, UNICEF. E os abuelos siguen a ser o último recurso. Estamos a máis a ver unha demostración da preocupación que ten o Partido Popular nestes momentos por esta iniciativa. Non lles gusta escuitar, non lles gusta conocer cales son os datos reales desta institución. Eles xa os conocen, ustedes non. Mire, desde fai anos duplicouse o porcentaje de soldos a recibir iguales ou menores do salario mínimo interprofesional. Pasouse do 6 ao 12,25%, o sea, duplicouse nestes anos esa pérdida de poder adquisitivo das familias. Aquí é certo que hai que felicitar ao Partido Popular porque acaba de tomar unha iniciativa pionera.
subir 3 euros o salario mínimo interprofesional. Isto, de verdad, que non o esperábamos e temos que felicitalos, porque con isto sí que vamos a paliar moitos dos problemas que hoxe vamos a ter aquí e nos que me parece que nos ganan con moitas dificultades Grecia e Rumanía. Mire, a verdade que o voto de menos xa cesaron a chamada taxa Mato. Non sei se a conocían ustedes, porque non sei se pudo chegar a aplicar, pero donde iba a distribuir 16 millóns de euros para intentar mitigar os efectos que a crise estaba causando entre a población máis xoven e cubrir as necesidades básicas das familias. Básicamente, era unha chapuza, porque resulta que nesa política do Partido Popular, a pesar de ser un partido español universal, é necesario, pois, según donde se vivira, recibíanse unhas cantidades ou outras. Por exemplo, se vivías na Rioja, pois recibías 55 euros, pero se vivías en Cataluña, pois recibías 2,2 euros, ou xa, se terminaba residindo en Andalucía, de ser porque quedaba moi abaixo, recibías 1,9 euros. O sea, este era o traballo para solucionar partes dos problemas que había. E mientras no Partido Popular negan a información ou optan polo silencio, a pobreza sigue sendo unha emerxencia social, unha prioridade debía de ser para aqueles que gobernan. A inacción, o que é peor, o traslado das responsabilidades ás familias, ás organizacións sociales, o que non é peor, é máis grave, os tratan con unha cuestión de caridade. Dudan, hasta para explicarnos isto, non dudaron en poñernos a película Plácido nestas Navidades con eso de siento un pobre a su mesa, que es la política del Partido Popular que hacía antes de la democracia y que sigue a hacer ahora. Y por eso nos repiten en Navidad esa película que, desde luego, es sensacional, pero que demuestra a que aspira el Partido Popular, a convencernos de que sigamos optando y volvamos a la caridad franquista. Por eso, nosotros creo que debemos de volver a exigir e pedir, primeiro, que este grupo cree imprescindible que o Goberno Central aprobe unha lei que solucione os problemas máis urxentes e perjudiciais da pobreza enerxética e que marque a orientación prioritaria da Administración á hora de afrontar as principales causas polas que se produce e manifesta. Como saben, a pobreza enerxética, según indica a ACA, prodúcese cando os membros dun fogar son incapaces de pagar os servicios enerxéticos suficientes para satisfacer as súas necesidades domésticas e se ven destinados e obrigados a destinar, unha parte excesiva dos seus ingresos ao pagamento da factura enerxética das súas vivendas. Basicamente, máis do 10% dos seus ingresos enerxéticos. Por iso é necesario que se lexisle para que a subministración de enerxía sexa un dereito social básico, para que os consumidores vulnerables accedan a unha tarifa social en función dos seus ingresos e non do mercado, e para que non haxa cortes de suministro en inverno, tal como lexislaron xa outros países europeos, porque do estudio sobre pobreza enerxética resulta que 7,4 millóns de españois destinan máis do 10% dos seus ingresos ao pago de gastos enerxéticos e 450.000 destas persoas son galegos. Ademais, ustedes que presumen e xustifícanse sempre porque atenden ás instruccións e á legislación europea, quero recordarlles aquí que a Unión Europea instou os Estados membros a adoptar medidas contra a pobreza enerxética derivada da crise social e económica. Por iso aquí pedimos e instamos ao Goberno de España que presente unha lei de protección dos consumidores vulnerables e contra a pobreza enerxética que conteña un mínimo de medidas e tamén exixir a Xunta de Galicia a que desenvolva unha nova resolución para ampliar a cuantía do denominado tique eléctrico, que non deixa de ser unha limosna aos que están acostumbrados a facer, a dar, e que queren que isto continúe así.
A situación, repito, é grave. Eu creo que todos e cada un de nosotros, como alcaldes, nalgún momento recibimos ou estamos a recibir peticións de persoas que, a pesar de ter o Risga, que, por certo, quero recordar aquí, que sacaron usted que fala de ejemplaridade, transparencia e adjudicación equitativa e cumplindo todos os requisitos. Ten que rematar. Unhas axudas para o Risga, donde se adjudicaron, e repito textualmente, por orden de chegada á Consellería. Esos son os criterios objetivos e equitativos con que tratan vostedes as persoas en necesidade e que teñen riesgo de exclusión social. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Por parte do Lego, don Antón Veiga, 6 minutos máximo. Bos días. Oxe, como casi sempre, tócanse temas importantes neste salón de plenos. Desde logo que importante é a sanidade, importante a nosa saúde, e desde logo que as decisións políticas que se toman ao respecto pois influen para ben ou para mal. As decisións políticas que se tomaron en tema de sanidade por parte do Partido Popular, desde logo que son para mal, pero tamén no tema da enerxía eléctrica hai que tomar decisións que trascenden desde logo que o ámbito provincial e o ámbito autonómico e van máis alá. Son decisións de ámbito estatal. Dícese nesta moción que a pobreza enerxética é unha consecuencia máis da grave crise social e económica que estamos a padecer. Nos daríamos a volta ao argumento porque tamén se pode entender desde outro lado que a crise económica é causa tamén da pobreza enerxética, non? O problema non é só de Rajoy, das medidas que toma Rajoy, tampouco é de Feijóo, tampouco é só de Feijóo, porque son moitas cousas culpa de Feijóo, desde logo, pero tampouco é exclusivamente do goberno galego. Fálase tamén da Unión Europea e é unha paradoxa, máis ben nós entendemos que é unha burla que a Unión Europea inste aos Estados membros a loitar contra a pobreza enerxética cando no seu seno reinan as multinacionais de enerxía, porque a enerxía non é un ben de consumo calquera, é un ben básico, non pode ser unha mercadoría calquera. E como é básico, pois para a nosa vida, para as nosas industrias, terá que ter unha regulación especial. Desde logo, o que aconteceu hai anos, o meu grupo político, o Bloque Nacionalista Galego, pois foi bastante crítico cando se procedeu á liberalización do mercado enerxético. Agora estamos sufrindo as consecuencias e agora todos nos lamentamos. Entonces, as solucións non son decisións que tomen puntualmente un determinado goberno. As decisións van moitísimo máis alá. Van moitísimo máis alá. E falaba das multinacionais, tamén en cuyos consellos de administración tenen sillón reservado diferentes expresidentes e exgobernantes e altos cargos dos diferentes gobernos do Estado español. É unha realidade que non podemos ocultar. Polo tanto, naide é inocente e todos tenen parte de culpa na situación que Galiza está vivindo co tema da enerxía, non? Estamos de acordo en que se lexisle, estamos de acordo en que a enerxía sexa un dereito social básico, estamos de acordo que hai que adoptar medidas estruturais, estamos de acordo que hai que manter os principios de progresividade e solidariedade, pero no que non estamos de acordo é en conformarnos con axudas puntuais, con esmolas. Non creemos na caridade. Esa é a nosa práctica, porque eso sería recoñecer o noso papel de dependentes eternamente, non? Estamos de acordo, como dicía antes, neses puntos que leva a moción, pero nós, que somos un país sedentario, Galiza é un país sedentario en enerxía eléctrica, na produción de enerxía eléctrica, non nos podemos quedar nesta simple moción. Por eso, propoñemos unha emenda de engádega
que xa tenen, creo que, os portavoces, e que textualmente di así: instar a Xunta de Galiza a demandar do Goberno español a creación dunha tarifa eléctrica galega que, atendendo á condición de Galiza como excedentaria na produción de electricidade, rebaixe as peaxes das tarifas nun 30%, tanto para consumo doméstico como para o das empresas, porque somos produtores de enerxía, porque tamén somos produtores de alimentos, precisamos soberanía alimentaria, desde logo, pero tamén precisamos soberanía enerxética. Moi ben. Por parte do Partido Popular? Sí, Sí, 6 minutos máximo. co seu permiso. Non deixa de ser sorprendente que quen xerou as situacións máis difíciles en materia de enerxía sexan os mesmos que se falan de pobreza enerxética. Entre os anos 2005 e 2011, a tarifa eléctrica sufreu un incremento que superou o 67%, cando na Unión Europea a subida estaba en torno a un 30%. Unha desacertada política enerxética que, a pesar de repercutirse no incremento das facturas da luz dos consumidores, non por iso había unha acertada política enerxética, porque había un déficit de tarifa cando o Partido Socialista deixou de ter responsabilidades de goberno que superaba os 30.000 millóns de euros. É dicir, a tarifa aos consumidores incrementábanse máis do 67%, pero, sin embargo, seguíamos cun déficit tarifario que superaba os 30.000 millóns de euros. Ese era o contexto enerxético. Era indiscutible que había que facer unha reforma. Era indiscutible porque íbamos á quebra do sistema eléctrico, non? Non digo que seña tarefa fácil, o que sí me sorprende é a osadía de que sexan precisamente eses mesmos que levaron á ruína técnica o sistema eléctrico español os que veñan agora a lamentarse de que haxa fogares que non poidan pagar a factura da luz. Agora, cando deixaron de ter responsabilidades de goberno, fai 2 anos, non hai 25. Era indudable que había que acometer unha reforma eléctrica importante. E non é fácil, aínda que se deron pasos. Déronse pasos moi importantes. Creáronse impostos ás compañías eléctricas. Hai un canon pola utilización dos ríos e supuxéronse tamén impostos ao almacenamento de residuos. Ademais, por primeira vez hai un compromiso real co aforro e a eficiencia enerxética. Lonxe, como recordarán, do compromiso do goberno anterior que se circunscribía a regalar bombillas ou a invitar os diputados a que foran ao Congreso sin garabata para gastar menos aire acondicionado. Esas eran as medidas que poñía en práctica o Partido Socialista cando gobernaba, cando multiplicaba o déficit tarifario superando os 30.000 millóns de euros e cando incrementaba a tarifa da luz dos fogares nun 67%. Ese era o contexto. E a medida, regaloche unha bombilla ou non vaias con garabata ao Congreso dos Deputados. Hai un compromiso do Goberno de España. A Lei de Orzamentos do ano 2015 destinan 260 millóns de euros en programas de incentivos, por exemplo, as axudas á rehabilitación enerxética das edificacións. Insuficiente, seguro que é insuficiente, pero si aplaudimos esas decisións, ou como mínimo, vese claramente que hai unha diferencia na xestión dunha reforma enerxética que vostedes, só vostedes, deixaron na bancarrota. A lei do sector eléctrico segue mantendo un bono social. A ese bono social teñen dereito aquelas persoas que cumpran algunha destas condicións, que teñan unha potencia inferior a 3 kilovatios na súa vivenda habitual, que teñan 60 ou máis anos de idade, que sexan pensionistas e perciban as cuantías mínimas, ou familias numerosas ou que teñan todos os membros en paro. Segundo estes datos, por a publicación que se fixo na Comisión Nacional de Mercado de Competencia no número de consumidores que se están acollendo a esta medida é en torno a 2,46 millóns. Polo que respecta ás medidas que comentan da interrupción do suministro eléctrico,
esta lei, tamén contempla e establece unhas bases de protección do consumidor. Hai que decir que agora mesmo están sendo abordadas estas disposicións normativas e estánse tramitando regulamentos que van a desenvolver a lei nestes aspectos. A lei do sector eléctrico e o seu desenvolvemento regulamentario, o fin do déficit da tarifa e os plans de aforro enerxético e a eficiencia son os pilares básicos para acabar ca pobreza enerxética e, por suposto, a mellor protección para os usuarios. Estes pilares básicos hai que sumar outros instrumentos moi importantes, como son os orzamentos do Estado do ano 15, que destinan máis do 53% ao gasto social. O TIC eléctrico é unha das medidas que puxo en marcha a Xunta de Galicia. O 4 de agosto, se non recordo mal, era a convocatoria para solicitalo. Está dirixido ás familias galegas con fillos menores de idade ao seu cargo e cuxos ingresos non superen o indicador de renda de efectos múltiples, o coñecido como IPREN. Súmase esta medida a Nova Tour, que era o antigo bono social, e acadamos deste xeito aforros ata un 40%. O TIC reportará 45 euros ás familias beneficiarias, podendo incrementarse ata os 60 no caso das familias numerosas. Esa convocatoria incluso se ampliou de plazo. E no que atinxe a defensa dos consumidores eléctricos, creo que é importante tamén destacar algunhas das actuacións que se estiveron levando a cabo. A Xunta defende os intereses dos consumidores galegos e tamén no eido enerxético. Por dar un dato, no ano 13, o Instituto Galego do Consumo tramitou máis de 5.700 reclamacións en relación coa factura eléctrica e o 60% resolveuse de xeito favorable para os consumidores. Aperturáronse 581 expedientes sancionadores en materia de comercialización do suministro eléctrico aos consumidores. E o importe destes expedientes sancionadores alcanza o 3,3 millóns de euros. É importante, en materia enerxética, tamén destacar que se conseguiu que Gas Natural Fenosa, con máis de 1,6 millóns de clientes en Galicia, se aderise ao sistema de arbitraxe. Xa sei que algunhas forzas políticas criticaron moito este sistema, pero temos exemplos de relativa actualidade e cercanía que demostraron que son eficientes e que redundan nunha tramitación máis áxil, nunha resolución máis favorable para os consumidores. Son algúns das moitas actuacións que se puxeron en marcha en contraposición do de ir sin garabata e o de regalar bombillas. Moi ben, segundo turno, señor Martínez, 3 minutos máximo. Gracias, señor presidente. A verdade é que o Partido Popular sempre se queda na anécdota. Non é incapaz de entrar ao fondo do asunto e a verdade trae un discurso escrito bonito, brillante, pero que, ao contrario do que reivindica outras veces, que ir á hemeroteca, neste caso non foi a hemeroteca. Pero claro, non vai á hemeroteca porque non lle interesa. Porque, como diría Cospedal, yo le diría que vaya un rato a la biblioteca para leer las decisiones que Rato aprobó en el gobierno de Aznar y que condicionaron el tema de la tarifa eléctrica en el gobierno posterior. As decisións políticas dos gobernos teñen consecuencias e a veces máis tempo do que un propio goberno. Entonces, unha vez que pasa un rato estudiando o que fixo Rato, probablemente se entere e lle poda dicir á persoa que lle fixo o discurso que consecuencias tuvo aquela decisión. Porque, mire, usted fala de compromiso do goberno. Os compromisos do goberno, de calquer goberno, son feitos. Ustedes gobernan agora. Pois, aparte de compromisos, porque xa vimos anteriormente na anterior moción, cales son os seus compromisos con esta provincia e cos ciudadanos desta provincia. En este caso, vamos a ver cales son os seus compromisos cas persoas afectadas por estes servicios. Fala de expedientes sancionadores. Eu non lle falo de expedientes sancionadores. Eu falolle de estadísticas de Cáritas, do CDE, do UNICEF, do INE e dunha persoa que dixo que iba, ou dúas, unha en Galicia e outra en España, que iban a solucionar os problemas deste país en 45 días. Non só non o solucionan, senón que se agravan cada día máis. E frente a eso, pois a actitud de ustedes, como na anterior moción, é unha actitud prepotente, chulesca e de desprecio aos cidadáns. Pero a pobreza e a desigualdade, señora Candia, sigue aí. E non hai túnel. O túnel todavía non se lle ve a salida, nin con fósforo.
E esa é a realidade. E vamos a preguntar se ahora que van a inaugurar, parece ser, según comentaron antes, a campaña electoral, pois aparte desos 426 euros, co igual que a tarifa eléctrica e o ticket eléctrico ten unha serie de condicións que fai posiblemente inaccesible a moitas persoas esa posibilidad a pesar de necesitarlo, salvo que fagan, como dixen antes, como fixeron co Risga, co sorteen entre os ayuntamientos, ou co criterio sea a chegada da petición á Consellería correspondiente. Mire, poden publicitar a recuperación anémica que estamos a facer, pero co que ustedes lle levan dando, que tampouco iban dar carta aos bancos, acórdanse, ustedes, o señor Rajoy, delante del candidato socialista, dijo, nosotros non vamos a hacer un euro a los bancos. Bueno, pois cos 22, perdón, equivoqueime, cos cerca de 40 millóns de euros que lle deron a Bankia, sabe canto podíamos manter esta axuda de 426 euros e do ticket eléctrico? Durante 22 anos. máis do tempo que ustedes van a gobernar. E xa non lle falo dos 7 millóns de euros que acaban de dedicar ustedes para o rescate das autopistas aquí. Hai 7 millóns de euros para darlos á empresa privada, que é o objetivo único que teñen ustedes, beneficiar as empresas privadas, pero non hai cartos para o ticket social e para as persoas que nestes momentos, basicamente tuvemos un inverno, pero onte hoxe hubo unhas xeadas claras e contundentes, tuveron que pasar, imagino, unha noite pois de cans. Pídolles sensibilidade social. Eso que reivindican e pedían antes, teñan ahora e traten e exixan ao seu goberno, que ao final é o que teñen que facer, que defenda os intereses dos cidadáns, non os intereses dun partido que nos está levando basicamente á ruína. Porque, repito, 7 millóns de persoas, e deles cerca de 500.000 en Galicia, están a pasar serios problemas para poder atender e pagar a tarifa da luz. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Por o segundo turno para o bloque, señor Veiga. Moi ben, eu, como decía aquele escritor naquele programa de televisión, eu vin aquí falar do meu libro, eu tamén, eu viña a falar da emenda de Engádega, porque creo que é o que pode dar luz, e nunca mellor dito, a esta situación que estamos vivindo. Xa falei na miña primeira intervención de que tanto monta tanto, cando foi a liberación do mercado enerxético, o meu grupo, que, como dice Elena Candia, e digo con cariño e agarimo e sin agritude, somos un partido residual. Bueno, pregunto aos veciños de Mondoñedo, eu creo que ali non nos tratan de residuais. Ali tratan outro partido de residual, non o Bloque Nacionalista galego, non? Entonces, vou lela outra vez para debatir sobre ela, porque eu creo que para chegar a un acordo, bueno, agora nesta intervención tenemos que saber se os diferentes grupos, PP e PSOE, pois aceptan ou non aceptan a nosa proposta. A nosa proposta é instar a Xunta de Galiza a demandar do Goberno español a creación dunha tarifa eléctrica galega que, atendendo á condición de Galiza como sedentaria na produción de electricidade, rebaixa as peaxes das tarifas nun 30%, tanto para o consumo doméstico como para as empresas. A moción que se presenta aquí, con todos os respectos, é unha moción que eu lle chamo reversible, non? Unha moción que, se gobernara o Partido Socialista no goberno do Estado, a presentaría o Partido Popular. Ahora é ao revés. E así estamos, non? Van pasando os anos, non hai máis que ir pois a ver as actas deste Salón de Plenos da Diputación e vemos que, cando digo Diego, é ao revés, non? Non se rían co conto, é triste, non? Tamén, como decía outro escritor galego. E é triste porque en días pasados a industria máis importante que hai na provincia de Lugo pois estuve vivindo uns momentos críticos polo que estaba acontecendo con esa mesma industria en Coruña, en Avilés. Desde logo que nós non vamos a defender os intereses dunha multinacional, pero sí os intereses dos veciños e das veciñas da provincia de Lugo e dos postos de traballo. E iso depende moito de que Galiza teña unha tarifa eléctrica propia ou non a teña. Senón, en decembro do ano que ven, estaremos outra vez nese
sinistro sistema de poxa eléctrica inventado polo Goberno do Estado, non me importa a cor política de quen fora, suprimindo a tarifa G4 que non provocaba sobresaltos e daba moito máis garantía, e independentemente de que poida haber outras fórmulas que as que se deben estudiar no seu momento. Pero xa digo, non podemos estar con frivolidades cando o tema é moitísimo máis preocupante, non? Porque temos que ser nós diferentes a outros países do Estado, como pode ser Cataluña ou como pode ser Euskadi. Non tenen este problema en Euskadi, que tamén son produtores de enerxía. Non tenen este problema en Cataluña, que son produtores de enerxía excedentarios, pero moito menos que a nós. E non tenen este problema. Non tenen este problema porque Euskadi negociou co Goberno do Estado, cando se aprobou a lei eléctrica, a súa tarifa especial. Outro tanto fan os catalás coas súas propostas, e desde logo que en Galiza xa non me espero nada. Desde logo que non me espero nada. E as vontades políticas vanse ver aquí. Se non se acepta esta emenda, pois eu entendo que po ano que ven, tanto o Partido Socialista como o Partido Popular virán outra vez con esta proposta. Choraremos cando outra vez Alcoa pois esteña diante dunha poxa eléctrica tirada aos pés dos cabalos. Xa digo, non defendo os intereses dunha multinacional, defendo os postos de traballo que eso xenera, e defendo tamén pois unha tarifa e defendo propia para que os galegos, que somos sedentarios, que non temos, producimos aquí, non temos que transportar a enerxía que temos aquí, pero curiosamente unha persona que viva en Madrid ou que viva en Málaga paga a mesma factura que a nós, ou seña, nós pagamos a mesma factura que a eles. Non temos ningún beneficio, despois de sofrir o que costa sacar a enerxía aquí a nivel Hai que ir rematando. Sí, señor presidente. Moitas gracias. Partido Popular, 3 minutos máximo. Sí, probablemente o discurso do voceiro do Partido Socialista se equivocou. E quería decir que este partido que nos está sacando da ruína na que o seu partido nos deixou ten serias dificultades para cubrir a quebra do sistema eléctrico que vostedes deixaron. Probablemente fora un erro. Pero creo que compre facer 2 ou 3 reflexións nestes 3 minutos. Mire, o Bloque Nacionalista Galego é un partido residual na provincia de Lugo, é un partido perdedor no Concello de Mondoñedo, é un partido residual no Concello de Barreiros. Pero iso sí que é unha frivolidade, porque como vostede veu a falar do seu libro, eu tamén lle vou a falar deste libro. E vostedes, que viaxaban a Madrid, creo que collían os dous nun turismo, a representación que tiñan, non sei incluso se nun sidecar, non? Daquela presumían que eran determinantes en Madrid. Probablemente o fosen, e mostras hai de que evidentemente necesitábase reprobar algunha ministra, evidentemente necesitábase aprobar algúns orzamentos en algún momento concreto, e ese discurso tan bonito, tan distanciado do Partido Socialista, porque non vou entrar a valorar a emenda, porque comprenderá que según se poñen de acordo para repartir digitalmente 12 millóns de euros nun plan estratégico de subvencións, interpreto que teñen vostedes o diálogo suficiente como para vir con unha emenda máis ou menos negociada ao pleno ordinario que hai unha vez ao mes e como mínimo vense nas xuntas de goberno 4 veces ao mes. Como mínimo, se non hai ningunha extraordinaria. Co cual, esta consulta que queda no aire obedece máis a un paripé moi impropio dun pacto de goberno interesado. Entón, aí xa non me vou a manifestar. Pero sí era importante que ese discurso que fixo vostede, alonxado do Partido Socialista, porque neste tema queimalle ou cortocircuitéalle para ser máis propio co obxecto desta moción, realmente non era o aforo. E tiña cabelo feito cando era determinante en Madrid, cando iba nun coche ou nun sidecar. Iban poucos, pero dicían que eran determinantes. Ali é cando tiña que plantexar. Agora, o único que están facendo é demagoxia, e voulles dar outro dato.
porque o voceiro do Partido Socialista, e, por suposto, o presidente, que, por certo, era bon que lle recordara que empregara o galego en toda a súa exposición, que despois a vostede non lle dan as estadísticas e dice que volvemos ao franquismo, acórdase de Cáritas somente cando lle interesan as enquisas que publica. Porque neses 12 millóns de euros, que repito a cantidade, porque é moito diñeiro, non leva, polo menos con nomes e apelidos, un só euro esa institución nesta provincia. Para iso non lle interesan os necesitados. Tampouco leva un euro, por exemplo, o Banco de Alimentos. A vostedes interesanlle os necesitados para facer demagoxia e para presumir que os defenden. Pero a hora da verdade, os documentos e os números reflexan as verdadeiras intencións. Ten que ir rematando. E en xestión do sistema eléctrico español, en xestión e apoio aos necesitados, señor Martínez, ca educación ca que sempre me dirixo a usted, pero co rigor tamén lle digo que non está legitimado para dar leccións de nada. E o Bloque Nacionalista Galego hoxe non estuvo tan desatinado, pero non era o foro, nin era o aforo. Señor Martínez, o último turno. Antes deso, tengo que dicirlle que o Banco de Alimentos estamos lle dando unha axuda polo alquiler do local, casi 5.000 euros este ano. Hai un convenio firmado. Hai un convenio co Banco de Alimentos. Bueno, é para que quede constancia. Para pagar o alquiler do local. Señor Martínez, pode continuar. Eu pedirei ao presidente que non faga esfuerzos porque non se trabaja, non se leen los papeles. Se vienen con las cosas propuestas e que vou falar no a ver, por favor, vou falar a ver que estábamos levando é o colmo xa que me obliga a falar en galego ou castelán. Falarei o que me dé a gana. Así debe ser. Señora, si non lle parece mal, hombre, es que ya está bien, mande en su casa. Aparte, ¿cómo no me va a poner usted nervioso? ¿Cómo no me voy... O chisme a cero. Un momento. Apoia a proposta de Elena Candia. Empezamos ahora. Veña. Tú sabes se liamos hoxe. Que é o último pleno do ano. Vamos alá. Veña, deixemos intervir en galego ou en castelán. No, es que es bueno que los fachas nos den lecciones de hablar gallego. Bueno, a ver, non aliemos. Estamos en Navidad. Vamos a ver. Cada uno habla lo que le da la gana, me parece a mí. No sé si son cooficiales los dos idiomas. E vou seguir falando no que me parezca. Pero bueno, ten que entender usted que estou nerviosísimo. Cada vez que fala usted, ponme nerviosísimo, equivócome, trastate villeo, porque ao fin e ao cabo, con su loable y excelsa locución, ¿quién no se pone nervioso? Yo creo que cualquiera, y yo más. Pero mire, vamos ao que interesa. Lea as hemerotecas, mirias. Non sempre hai acordo neste grupo. Fai un pouco, tampouco votaron con nosotros, astuvéronse. Eso é realidade. Cada un defende os intereses xerais ao mesmo tempo os intereses partidarios. Pero mire, aquí vai haber, eu agora xa me dirijo ao portavoz do Bloque, vai haber outra, no pleno doxe, será a segunda suspensión temporal de convivencia. A pesar da inmaculada exposición da señora portavoz do Partido Popular, porque foi exquisita e inmaculada. Non podemos aceptar esa emenda porque nosotros somos un partido nacional, que defendemos que todos os españoles reciban e teñan os mesmos dereitos e obligacións. Igual que o da Almería recibe unha pensión igual que os galegos ou os galegos dos Almería. Non me boicotee. Tamén creemos que os galegos deben de pagar as mesmas tarifas que paguen as persoas necesitadas noutros puntos deste país. Pola miña parte nada máis e moitas gracias. Tanto deduzco que non se acepta a emenda do Bloque Nacionalista Galego e, por tanto, procedemos á votación desta moción presentada polo Grupo Socialista en favor dos consumidores, en favor de combatir aqueles consumidores máis vulnerables que están en situación de pobreza enerxética, que son moitos. Votos a favor desta moción presentada polo Grupo Socialista, por tanto, 12 votos a favor. Votos en contra, aí sí que me perdín agora, son 10, non? Falta 9 votos en contra. 9 votos en contra, por tanto, moción do Grupo Socialista aprobada. Siguiente punto do orden do día, señor secretario.
Moción do Grupo Provincial do BNG reclamando a condonación das débedas dos montes consorciados e conveniados. A palabra por parte do BNG, do Mario Outeiro. Moitas grazas. A moción que hoxe teremos aquí, este grupo residual, que goberna na segunda cidade da provincia de Lugo, que ten alcaldía, que cogobernou na cidade tamén maioritaria máis grande da provincia de Lugo, ou que cogoberna tamén na actualidade na Deputación de Lugo, ben derivada, sen dúbida alguma, pola falta de sensibilidade que a Lei de Montes aprobada polo Partido Popular ten un dos tipos de propiedade compartida tan común como propia de Galiza. Falo dos montes veciñais en Mancomún, unha forma de ocupar o territorio que abrangue un tercio da superficie galega, sobre 650.000 hectáreas. Están xestionados democráticamente por unhas 3.000 comunidades de montes que conforman un censo aproximadamente de 250.000 veciños e veciñas comuneiros. Tan só en Lugo existen 949 comunidades de montes clasificadas que representan 210.000 hectáreas aproximadamente, é dicir, o 21,37% da superficie da provincia. Son, ademais, un sinal da identidade propia de Galiza derivado dos nosos antepasados xermánicos. E só existe esta figura en Galiza e tamén no norte de Portugal. Os montes veciñais en Mancomún cumpren as funcións sociais, económicas e ambientais que todo monte deberá cumprir. Unha parte considerable dos orzamentos das comunidades de montes destínase á mellora do propio monte, o que beneficia a sociedade no seu conxunto, e outra parte dedícase a obras de carácter social, comunitario e actividades socioculturais, o que repercute na mellora da calidade de vida, sen dúbida algunha, dos habitantes do medio rural. A Lei de Montes vixente, a Lei 7 do 2012, do 25 de xuño, na súa disposición transitoria novena, dita que no mes de agosto do ano 2018 as comunidades de montes que teñen os seus montes veciñais consorciados, unha figura creada pola Lei de 10 de marzo de 1941, ou conveniados, que ten orixe na Lei 5 do 77 do 4 de xaneiro, non pagan o saldo devedor que teñen, estarán obrigadas a asinar un contrato de xestión cunha empresa forestal privada. As débedas, a maior parte delas supostas e falsas, que teñen as comunidades de montes consorciadas ou conveniadas, para alén de teren erros contables, por certo, sempre en contra das comunidades de montes, creemos que son inxustas, xa que parten dun roubo que ven de cando o réxime franquista lle usurpou os montes veciñais á veciñanza comuneira para entregárllelos ás diversas administracións públicas. Xa no posfranquismo procedeuse a evolución, nalgúns casos incompleta, empregando a figura de consorcios e de convenios. Non hai ningunha razón legal, xurídica e técnica para non condonar esas débedas que lle acabo de citar, como dixen antes, supostas e falsas, que teñen os montes veciñais consorciados e ou conveniados. A Lei de Montes do Estado, 43 do 2003, do 21 de novembro, modificada despois no 2006, que é unha lei marco, na súa disposición adicional segunda permite a condonación das débedas dos montes consorciados e ou conveniados sempre que o titular se comprometa a xestionalo mediante un instrumento de xestión. O feito de que a actual Consellería de Medio Rural e do Mar optara por non condonar as débedas dos montes veciñais consorciados ou conveniados, dende logo que ten para nós un claro obxectivo político, que é o de arrincar 300.000 hectáreas de terra á veciñanza comuneira para entregarllas de balde ás empresas forestais privadas. Esta xestión privada dos montes veciñais en Mancomún non estará obrigada por lei a invertir o 40% dos ingresos na mellora do monte, e moito menos a invertir de xeito voluntario en obras de carácter social e comunitario, traídas de auga, centros socioculturais, asfaltados de camiño, zonas de lecer, nin en actividades socioculturais como grupos musicais, teatro, bandas de música, grupos de baile, o que sen dúbida algunha repercutirá negativamente na calidade de vida de miles de galegas e galegos que viven no rural.
A Lei 13 de 1989 de Montes Veciñais en man común, que é a anterior, establecía no seu artigo 11 que os montes veciñais, unha vez clasificados, deberían ter sinalizados e deslindados os seus montes. Deslinde que debería de ter feito a Consellería de forma gratuita. Porén, esta nova lei, a 7 do 2012 de Montes de Galiza, introduce unha importante modificación a estes efectos, posto que agora son precisamente as comunidades as que teñen que levar a cabo o deslindamento dos seus montes, tanto respecto a outras comunidades de montes como respecto a montes particulares. Por estes motivos, o Grupo Provincial do BNG presenta para o seu debate e a súa aprobación eses dous puntos de acordo que basicamente se resumen na condonación desas débedas dos montes consorciados e conveniados, así como tamén instar a Consellería de Medio Rural a que habilite unha partida orzamentaria para financiar os custes destes deslindes que nesta nova lei están obrigados a realizar as comunidades de montes. Nesta primeira intervención, nada máis, moitas grazas. Polo Partido Socialista. Gracias, señor presidente. Nos coincidimos plenamente, como non podía ser de outra maneira, que a proposta do Bloque, neste caso, foi unha defensa que xa fixemos en todos e cada un dos concellos desta provincia. E o que está claro aquí unha vez máis é que o Partido Popular, ou sea, a dereita deste país, que representa os diputados que temos enfrente, sempre tuvo obsesión, desde o ano xa 39, en apropiarse dos montes veciñais en mau común. Teríamos que facer toda esa política que se fixo durante a época franquista, que despois os gobernos progresistas aparcaron e que conseguiron que se devolvera e puderan disfrutar deles as asociacións que volveran aos veciños, pero ahora encontrámonos con esta lei da Xunta de Galicia, a 7/2012 de Montes, que volve e intenta volver a esa política franquista de usurpación e de utilización do monte, do que de todos os veciños, de forma particular, partidista, e a poder ser para beneficiar aquelas empresas privadas amigas ou afines a cargos do Partido Popular. Mire, nosotros témolo claro. Nosotros o que lle pedimos desde o PSDG é que cumplan o artículo 11.4 sobre o deslinde gratuito desde a Administración, que se volva a delimitación de 250 hectáreas para exixir obrigatoriamente de ter un plan de ordenación. Actualmente, con máis de 25 hectáreas xa teñen que facelo. Condonar la deuda de las comunidades de montes. Y ahora va en castellano. Revisar el tanto por cien de reinversión, pasándolo del 40 al 15% de reinversiones obligatorias. Revisión, obviamente, y ahora va en galego, do artículo 125 da Lei de Montes 7/2012. Ahora volvo ao castelán. Exigir a la Junta que apruebe los planes de distritos forestales. E vuelvo ao gallego, que xa tiñan que estar aprobados en xaneiro de 2014. E con eso dígolle bastante. Nada máis e moitas gracias. Polo Partido Popular. A primeira matización que me gustaría facer nesta iniciativa é que hai unha importante confusión, que unha cousa é a función social dos montes e outra cousa os contratos temporais de xestión pública. Si creemos que os montes teñen unha función social moi importante, o desenvolvemento forestal na nosa comunidade autónoma é fonte de riqueza, pero debe precisarse que todas as superficies forestais, non só as dos montes veciñais. Os contratos temporais de xestión pública son, é moi importante, a característica que lles vamos a atribuir a partir de ahora é de carácter voluntario. Iso é o primer apartado que queremos destacar. E ten un obxectivo que é fomentar a produción madereira. A Administración, mediante un contrato, anticipa un diñeiro que é de todos os galegos, para colaborar con esas comunidades de montes na súa plantación ou no mantemento, e despois ese diñeiro ten que ser reintegrado. Como entendemos que é lóxico, un diñeiro de todos os galegos, un contrato ao que se accede de forma voluntaria, con unhas condicións, para un fin determinado, repobrar ou manter, e despois terá que ser. Esta é a situación. Hai comunidades de montes que o levan a raxatabla,
e que reintegran a parte proporcional que teñen asignado no contrato, e hai outras comunidades que non. Eu creo que a principal pregunta que me fago antes de continuar na exposición desta moción, vostedes realmente de que cantidade económica están a falar? Teñen vostedes feito un análise riguroso para saber realmente canto lle están pedindo á comunidade autónoma que condone? E que van a facer cas comunidades de montes que realmente, de xeito comprometido co contrato que asinaron, si pagaron e reintegraron a parte correspondente? Devolveríaselle? Habría algunha forma de incentivar ou de penalizar aqueles que nos procesos normativos que houbo ante desta lei para poder optar á condonación, dous, se non recordo mal, non fixeron? Eu creo que cando estamos a falar de diñeiro público, que eu recoñezo que probablemente vostedes como xestionan dun xeito tan irresponsable, pois cando se dirixen a outras administracións, pois realmente esa dosis de irresponsabilidade tamén a pretenden trasladar. Pero creo que son preguntas moi importantes antes de continuar a posicionarnos na iniciativa que están a presentar. Porque, sen dúbida, estás a producir un agravio comparativo bastante importante con todas aquelas comunidades que as hai que cumpliron o contrato asignado, porque, vamos a ser realistas, aquí non se enganou a ninguén. Todo o mundo sabía que había unha cantidade económica que se concedía con un fin e unhas cláusulas, entre as cales iba esa reintegración. Sí que se defende dentro do Partido Popular a utilidade desta fórmula voluntaria, porque non se obrigou a ninguén a acollerse a ela. E creo que, ademais, a voluntariedade é un dato suficientemente importante como para despois ter en conta cando obrigamos ou perdoamos a cumplir as obrigas. Claro, xa se posicionaron no Parlamento de Galicia e a propia conselleira dicindo que non estaban a favor desa supresión. E xustificábase no que eu estaba dicindo anteriormente, que facelo iba a xerar unhas situacións desiguais e incluso irregulares. Esta función que tiñan os convenios é unha función productiva. Son plantacións de árbores e os seus aproveitamentos comerciais. Tamén é importante ese dato, porque dese aproveitamento comercial as comunidades de montes tiveron unhos recursos. E xa non vamos a entrar a analizar outro tipo de recursos que nos últimos anos tamén tiveron de xeito moi importante e cuantitativamente significativos as comunidades de montes. Estamos falando de entidades, en algúns dos casos, moi solventes. É probable que se sumamos as comunidades de montes de algúns dos concellos da nosa provincia, xuntas todas elas, probablemente no concello en donde radican, cheguen moi preto do orzamento que ten o propio concello na xestión do día a día. É que estamos a falar de cousas realmente importantes e de moito diñeiro. Neste contexto, en que hai unhas situacións desiguais, en que non temos cuantificadas débedas, en que non sabemos que vai pasar cas que realmente pagaron e que, por suposto, a iniciativa que vostedes presentan non aclara e tampouco a exposición que fixeron os distintos voceiros, pois fan unha petición pouco rigurosa, moi demagóxica e moi perigosa, porque realmente, se se aproba esta iniciativa e se realmente se materializa, as situacións de desigualdade que vamos a crear van a ser especialmente discriminatorias, porque estamos favorecendo a unhas comunidades, pero non a todas. Vostedes piden que se perdoe o reintegro ás plantacións con diñeiro público fronte aos que o fixeron con recursos propios. Vostedes que constantemente apelan tanto a medidas que intenten conseguir a igualdade, a solidaridade, sen dúbida, esta das medidas que de xeito máis gravoso xeraría injustizas e desigualdades. E por máis que releo a iniciativa que vostedes me plantexan, ten que ir rematando. E coñecendo, como ben sabe, de onde procedo e coñezo a realidade das comunidades de montes, vostede probablemente tamén as coñece,
pois máis me costa todavía entender o espírito desta iniciativa, máis alá de criticar novamente a Xunta, pero neste caso, sen ser moi conscientes do sector no que se están metendo e realmente do que están pedindo. Segundo turno, don Mario Otero, 3 minutos máximo. Mire, as contas, evidentemente, están claras. Como non van a estar claras? A Consellería sabe de que estamos a falar. Evidentemente, si hai comunidades de montes que non condonaron o sea, que non pagaron esta débeda, será porque non están de acordo con elas. Evidentemente, todo o mundo admite que houbo erros contables en contas de moitas comunidades de montes. Tanto é así que hai varios concellos nesta provincia que aprobaron esta moción por unanimidade. É dicir, por lo tanto, tamén cos votos do Partido Popular. É dicir, no meu concello, por exemplo, foi un dos concellos que se aprobou. Por qué? Porque todos os membros ali presentes sabíamos de que había comunidades con erros contables, con esas débedas, por lo tanto, que é injusto que teñan que pagar. Por certo, os erros sempre a favor da outra administración pública, non das comunidades de montes. Mire, a nova lei de montes, que a fin de contas é quen sustenta, todas estas cousas que lle estou dicindo, non contou co beneplácito maioritario das organizacións que forman parte do Consello Forestal. Outra cousa é que o anteproxecto que había en riba da mesa na legislatura na que gobernaban Bloque e PSOE, na que estaba o Bloque á fronte da Consellería de Medio Rural, sí, ese anteproxecto de Lei de Montes sí que contaba prácticamente, penso que co apoio unánime de todos os que formaban parte dese sector, dese Consello Forestal. Ademais de desnaturalizar o monte veciñal, dende logo que non satisfai para nada as necesidades do medio rural galego, non? Pois, ademais, retoma algo que debería estar xa abolido, que é a forestación de terras agrarias, así como cuestiona, por suposto, con isto, a viabilidade das explotacións deste país por falta de terra que cultivar, que contribúa a reducir os custes de produción, pois, como saberá vostede, Galicia é unha das zonas de Europa con menor superficie agraria útil. Esta nova norma ataca tamén a Lei de Prevención e Defensa contra os incendios forestais, coa reducción de distancias que agravan o risco potencial do lume. Volve permitir as masas monoespecíficas, que, dende logo, é unha visión productivista para favorecer a determinada industria en detrimento do aproveitamento multifuncional do monte. De feito, a política forestal do Partido Popular na Xunta creemos que ten claramente dous obxectivos. Roubar a xestión dos montes a súa veciñanza comuneira para entregarlle de balde ás empresas forestais privadas e impedir que a veciñanza comuneira sexa protagonista da posta en valor das terras comunitarias, para despois xustificar a privatización como é habitual en vostedes. A Xunta do Partido Popular quere privatizar os montes veciñais porque, dende logo, non concibe que existan terras comunitarias fora do seu tráfico, do comercio e do negocio, moito menos admite que sexan xestionadas democráticamente pola veciñanza comuneira. Por suposto, ademais de considerar o punto 2 do acordo, do tema do deslinde, algo que se convirte en obrigatorio nesta nova lei de montes para as comunidades que conten con ingresos, xa que é un dos primeiros investimentos que terían que levar a cabo, a diferencia coa lei anterior, causando, dende logo, un gran prexuízo económico e operativo ás comunidades de montes. Grazas. Moitas gracias. Por parte do Partido Socialista, quere intervir, non? Sí. Gracias. Brevemente, señor presidente. Básicamente, vexo que fala de confusión. Eu xa veño detectando aquí que o único que ten as ideas claras é o Partido Popular. En este caso, moito máis, porque o que busca é a eliminación dos montes veciñais en mao común para entregarlos a empresas privadas, que un dos eixes da política do Partido Popular non só en este caso, senón en todos e cada un das actividades, das actuacións e da legislación que fixo durante esta legislatura. Podemos falar de sanidade, educación, dependencia, racionalización do gasto público nos concellos, etc. Eliminación do
público para tratar de conquerir que as empresas privadas, amigas e de conocidos podan gestionar esos recursos públicos, incluído dos montes, que, repito, é unha impronta que lles ven desde o ano 39. Nada máis e moitas gracias. Por parte do Partido Popular, 3 minutos máximo. 3 ou 4 puntualizacións. En primer lugar, desmentir taxantemente calquer tipo de expoliación, expropiación ou apropiación. De feito, o propio artigo 2 da Lei de Montes Veciñais así os califica como bens indivisibles, inalienables, imprescriptibles e inembargables. Creo que é unha puntualización conceptual moi importante que mitiga un pouco eses argumentos tan demagóxicos. En segundo lugar, hai uns criterios moi claros para determinar as débedas. Hai mecanismos de abondo nos instrumentos normativos para correxir ou para clarificar se algunha das cantidades son incorrectas. Os investimentos a devolver están tasados na propia normativa e están regulados no propio contrato, asignado entre ambas partes, xeralmente na cláusula 9ª ou 10ª. Que conceptos se poden computar como débedas? Que tamén é importante recordar a repoboación forestal, tratamentos silvícolas, obras ou traballos complementarios. Pero este proceder non é novo. Mire, eu non sei se vostede coñece a don Alberto Blanco Casal. Foi director xeral de Montes e Industrias Forestais na época con responsabilidades de goberno do Bloque Nacionalista Galego. El mesmo asinou unha circular a modo de instrucción, concretamente a 3/2008, en donde validaba perfectamente o que eu estuve expoñendo aquí e, ademais, enumeraba os criterios para aplicar na contabilidade dos gastos de investimentos nos convenios consorciados ca Administración Forestal. Iso cando gobernaban. Se unha comunidade de montes voluntariamente decidía asinar o contrato, asumía a responsabilidade de devolver esa cantidade económica pactada. Nos puntos que vostedes traen nesta iniciativa, concretamente no 1, ni na segunda parte, que vostede na súa exposición limitouse a facer unha crítica á Lei de Montes, non así a correxir as dúbidas que eu tiña con un único pretexto de intentar clarificar o que eu descoñecese para apoiar a súa iniciativa, non foi quen, e limitouse a criticar a Lei de Montes. Por iso, eu ceñíndome ao texto da moción, teño que dicirlle que cando insta a Consellería a que nos orzamentos do ano 15 dote unha partida para condonar as débedas, xa me quedou claro que o sabrá a Consellería porque vostede non ten nin idea, pois, sen dúbida, parecenos injusto, porque hai moitas comunidades que aboaron a súa débeda, como lle dixe no primer turno, porque hai moitas comunidades que xestionaron correctamente, teñen ingresos sen necesitar o apoio da Administración, pero moi importante, porque estas comunidades tiveron a oportunidade de condenar a débeda hasta en 2 ocasións. O abeiro da Lei de Montes do Estado do ano 2003 e o abeiro da Lei de Montes Veciñais no ano 1989. Aínda así, con este instrumento normativo, dánselle facilidades para aboar a débeda, non se lles expropia nin se lles arrebata nada da súa propiedade, nin se lle priva de recibir axudas ou subvencións. E, como lle dicía, probablemente de todas as iniciativas que levan presentado, sexa das que máis desigualdade crearía no noso rural. Moitas gracias. Último turno, 1 minuto. No Mario Terio para rectificar ou ratificar. Grazas. Sempre nos quixeron roubar os montes comunais a través da historia, pero, bueno, a verdade é que sempre tamén tiveron unha resposta clara e contundente por parte da veciñanza e do pobo galego para impedilo. Xa no século XIX, mediante a desamortización, pretenderon poñer os nosos montes á venda. No século XX, o franquismo usurpou os montes veciñais e, dende logo, que non van ser a veciñanza comuneira xa do século XXI, pois quen non defenda esta titularidade especial propia do noso país e da nosa nación. Mas, dende logo, queremos que non é xusto que recaia nos comuneiros e nas comuneiras un xeito de ocupación do territorio tan solidario como o propio do país, como os montes veciñais e Mancomún. Por iso, pedía e pido o apoio para unha moción que, insisto, xa foi aprobada por unanimidade en varios concellos a todos os deputados presentes. Mais nada, grazas.
Moitas gracias. Pasamos entón a votación. Votos a favor desta moción relativa á condenación das débedas dos montes consorciados e conveniados. Votos a favor. 12 votos a favor. Votos en contra. 10 votos en contra. Abstencións. Non hai abstencións. 9. Ai, perdón, sí, 9 en contra, vale. Perfecto, hai 9. Moi ben. Siguiente punto do orden do día, señor secretario. Moción do Grupo Provincial Popular relativa á proposta de actividades a desenvolver pola Fundación TIC. Do Partido Popular, 6 minutos máximo, primeiro turno. Neste primeiro turno seguro que son demasiados. Limitareime a facer un resume da exposición de motivos e da proposta de acordo que teñen registrado en tempo e forma dende o 24 de decembro. Esta institución promove a Fundación para o Desenvolvemento das Tecnoloxías da Información e da Comunicación, que todos coñecemos como a Fundación TIC, que, segundo os propios estatutos que regulan, ten como obxectivo e finalidade fomentar, promover e levar a cabo actividades dirixidas ao fomento da educación, da investigación e do desenvolvemento das TIC, así como un impulso á consolidación da denominada Sociedade do Coñecemento ou Sociedade da Información, de xeito que contribúa a mellorar a formación relativa nestas tecnoloxías na provincia de Lugo. Para tales efectos, a Fundación pode asumir encomendas de xestión e, no seu caso, celebrar convenios para a realización de actos de calquera natureza dirixidos a dar cumprimento ao obxectivo exposto con anterioridade. Así, os propios estatutos tamén recollen que a determinación dos beneficiarios será efectuada por criterios de imparcialidade e non discriminación. Deste xeito, entre o plan de actuación aprobado para o ano 15 recóllense obxectivos como promover accións dirixidas a desenvolver proxectos para o uso das novas tecnoloxías entre escolares ou aconsellar e complementar os concellos na formación, promoción, explotación e innovación das TIC. En cumprimento destes obxectivos e coa finalidade de que se leven a cabo, dende este grupo que presido, propoñemos o desempeño dunha serie de actividades tanto en colexios como en concellos, por suposto, previo acordo cos mesmos, que redundan na educación no ámbito das novas tecnoloxías e tamén que repercutirán, entendemos nosoutros, moi positivamente para o turismo da nosa provincia, porque lles permitirá ter instrumentos para os concellos e para as entidades divulgativos. Esta era a exposición de motivos e o acordo que propoñemos é instar ao Padroado da Fundación TIC a que desenvolva a seguinte proposta e actividades durante a anualidade 15. Unha oferta de actividades formativas audiovisuais nos colexios da provincia de Lugo, ofertar ou que se lle dé opción a todos os municipios da provincia que así o desexen a que se impartan nos mesmos cursos de formación sobre fotografía e vídeo, entendemos que exixindo un mínimo de alumnos por actividade, que a propia Fundación leva a cabo actividades de difusións culturais en todas as administracións locais ou, como mínimo, se lle dé opción a todas as administracións locais a poder contar con ela en base a criterios de imparcialidade e non discriminación e que deste xeito se poidan elaborar, esta é unha das iniciativas que ademais nos parece máis interesantes, vídeos publicitarios de todos os concellos como unha ferramenta de axuda para a promoción do turismo lucense. Tamén nos parecía importante dinamizar tanto turística como económicamente a nosa provincia, a provincia de Lugo, e que se reactive a Lugo Film Commission. Esta é a nosa iniciativa que se registrou, como decía, en tempo e forma para debate nesta sesión plenaria e que só ten un obxectivo, poder optimizar os recursos que ten esta institución. Nesta fundación non nos cabe a menor dúda de que nela traballan unhos grandes profesionais moi cualificados e tamén que hai unhos medios técnicos dun gran nivel que, sen dúbida, podrían ser de moita axuda aos concellos da nosa provincia. Neste primer turno, nada máis. Moi ben, por parte do BNG. Non imos facer intervencións, acollémonos as palabras do portavoz Manuel Martínez. Pois por parte do Partido Socialista, 3 minutos máximo. Gracias, señor. Sei que as mocións do Partido Popular eran fruto do traballo e do esforzo da diputada e representante do Partido Popular.
vexo que nin hai traballo, nin hai esforzo, a base de que a vexo un pouco dispersa neste tema. Limitouse a ler simplemente unha moción que non sei quen fixo, porque, desde logo, se a persoa que teñen representando no patronato da TIC lle explicara o que se fai, o que hai, e lle pesara que o vollas pasar eu, a memoria e o plan de actuación por ano que ven, probablemente esta moción, se fai favor, esta moción non houbera habido aquí. Pero nin leen, nin se esforzan, nin se informan, nin van. Claro, porque ao final o que estamos aquí é que non van ás reunións. E pois veñen con mocións que non teñen nin pés nin cabeza e que demostran a nula preocupación polos problemas desta provincia. Porque a verdade, se este é un dos graves problemas da provincia de Lugo, o que ten que facer nas mocións do Partido Popular, e se a repasamos todas nestes 7 anos, pois vemos que preocupa todo menos o que lles ten que preocupar. Porque, mire, neste momento, vou dicir con cariño, o que lle preocupa ao Partido Popular e aos cidadáns desta provincia é saber quen vai ser a candidata do Partido Popular á Diputación de Lugo. Esa é a... Non, pero é... Se mo dice usted, eu creo. Sabe, don Fernando, que eu aprecio, teñolle cariño, e fora do debate personal, pois alégrome que sea. Pero é o que nos preocupa a todos. E quixéramos que fora feita de maneira oficial. Porque ao funcionamento da TIC vayan a reunións, estén ali, lean. E voulle explicar punto por punto o que hai. Porque, mire, non asisten a reunións do patroado. Como, por exemplo, cando se aprobaron os plans de actuación, que é iso que lle dou aí, do ano 2012, 2013 e 2014. Tampouco leen as memorias nin os plans de actuación. Terei que aclarar, pero antes permítame que lle recorde que todas as actividades, tanto formativas como de difusión cultural, deportiva ou turística da provincia, están a disposición de calquera interesado, non nesas memorias, senón na web da Fundación, seguindo co principio de transparencia que tanto lle molesta desta Diputación. A parte, tamén se lles entregan nas reunións do padroado as memorias que lle acabo de entregar eu en papel, para que pasen as leas. Para que non haxa dúbida do que lle estou dicindo, imos ir punto por punto. Vostedes piden oferta de actividades formativas audiovisuais nos colexios da provincia de Lugo. Xa levamos máis de 2 anos facendo actividades formativas cos centros de primaria e secundaria, e que non se enteran. Doulle uns datos, por se lle interesa. No curso 2013-2014, máis de 1000 alumnos e preto de 100 profesores da provincia participaron nas visitas didácticas ás instalacións da TIC. Nestas visitas coñécese in situ o funcionamento do visual que logo levan á práctica coa realización e presentación dun informativo. No que vai do presente curso pasaron pola TIC máis de 450 alumnos de primaria e secundaria, pero tamén nos desplazamos aos propios centros se así non lo demandan e as posibilidades da organización non lo permiten. Punto 2. Perdón. Oferta de todos os municipios, en todos os municipios da provincia de cursos de Lugo de cursos de formación sobre fotografía e vídeo, establecendo un mínimo de alumnos por actividade. Voulle pasar fotos, un par delas, para que vexa como se fan esos cursos, a xente que participa, etcétera. No Centro de Innovación Social, ahora vou falar en castellano, si me permiten este punto, y a través de la encomienda de gestión de la Diputación ya se está a hacer. En las propias instalaciones del centro impartimos cursos relacionados con las TICs, entre los que están los de fotografía y vídeo. Por favor, ¿podría pasar estas fotos ali? Pero además, co programa Senior TIC, desplazámonos a más de 30 ayuntamientos de la provincia que sí nos lo pidieron y que, por cierto, son de todas las colores políticas. Por ejemplo, Villalba, Burela, Baleira, Ribeira de Piquín, Meira, Foz, ahora ven un mundo só, Piedrafita, Bóveda, Pobra de Brollón, Alfoz, Xermade, e así podíamos seguir hasta un número de 30 concellos afectados por esto. Para 2015 tenemos previsto reforzar esta línea de actuación a través del programa Leo na Memoria, siempre en activo, que llegará a todos los ayuntamientos de la provincia, excepto al de Lugo Capital. Y no nos olvidamos del programa Nutretic, que está a ser todo un éxito y que ya llegó a cerca de una docena de ayuntamientos. Punto 3. Que a Fundación TIC leva a cabo actividades de difusión cultural en todas as administracións locais en base a criterios de imparcialidade e non discriminación e que deste xeito se levaron vídeos publicitarios de todos os concellos como ferramenta de axuda para a promoción lucense. Voulle facer chegar, e ora va a ser en gallego, unha carta dirixida a todos os alcaldes da provincia donde se lle ofrecen estes servicios. Por favor.
Parece mentira que encima se rían. Claro, a ignorancia é moi atrevido. Decía un filósofo griego, un tal Aristóteles, me parece, decía que hasta na cabeza do home e muller máis intelixente había un rincón de estupidez. Que llevamos a facer? A vida é así. Mire, parece mentira que vostedes pidan máis actividades de difusión da provincia cando nos últimos anos levamos realizadas máis de 2.000 accións de promoción cultural, deportiva, turística ou económica. Neste senso, lembrolles que cando vostedes gobernaban dedicaban boa parte dos medios económicos e técnicos a facer programas e gravar conciertos. Acórdase de David Civera. Para produtoras e medios de comunicación privados. Tamén lles lembro, sobre todo os alcaldes que están aquí presentes e que daquela xa eran diputados provinciais, ten que ir rematando. En varias ocasións se lle remitiu unha carta, aí a ten, e nela se informaba desas posibilidades. Podolle contar que se Guada conoce, non sei se vai a comer gratis fabas ou non, pero probablemente vai á festa da faba de Lourenzá. Non sei se vai a beber viño gratis ou non a festa do viño da Mandi. Non sei se vai a San Lucas de Mondoñedo, porque os outros, cando van ás festas, van para comer e usted vai para representar. E iso tamén é unha decisión importante. Por certo, non había na festa do Mequillón, que había marisco gratis hasta para usted. Punto cuarto. Nesta línea de dinamizar tanto turística como económicamente a nosa provincia, que se reactive a Files Comisión. Home, sinto dicirlo de novo, pero parece mentira que pida un plan de reactivación de Files Comisión en Lugo cando vostedes pecharon o Consorcio Audiovisual Galego no ano 2012, ao que pertenecía este Galicia Files Comisión. Nos, pola nosa contra, coa firme convicción de que a Files Comisión é unha ferramenta moi útil para dinamizar a nosa provincia, incluímos nos obxectivos do plan de actuación que ten aí para 2015 esta ten que rematar. Remato e nada máis, pero creo que a verdad apabullante. Moi ben. Mire, deixolle que con moito entusiasmo lle prepararon, porque vostede do que fai a Fundación TIC, mire, non ten nin a máis remota idea, como de moitas máis áreas, incluso a que vostede preside. Pero que vamos a esperar de vostede? Que vamos a esperar de vostede? Porque era indudable que no debate da sesión plenaria, por suposto, salir a alusión á postulación a candidata a presidente, pero sí que lle vou reconocer que me sorprendeu moitísimo que ese debate o sacara vostede. Vostede precisamente, que foi o presidente frustrado, que foi o hazmerreír na provincia, tuvo a valentía de facer o chiste, porque que o faiga a Porto, ao fin e ao cabo, ofrécese para case todo e prestáballe. Pero que o faiga vostede, home, que o faiga vostede, que hasta o último veciño de Pedrafita recorda que vostede era o candidato postulado a presidenta desta institución e acabou sendo o candidato frustrado, pois non me deixa de sorprender. Por moito que sexa bilingüe da Fundación TIC, vostede non ten coñecemento tampouco. Leu ben, e a medida que iba incrementando en fotos, reportaxes e documentos, parecía que vostede tiña máis razón. Pero miren, non lle somos tan atrevidos. Eu non lle vou sacar fotos, algunha que temos no noso haber, bastante comprometida da utilización dos medios desa fundación para fines moi lonxanos dos que debe perseguir esta institución. E non lle vou facer traballar o resto de funcionarios desta institución porque lle enseñarei en privado cando me apetezca. Por cabelas hailas, e máis de unha. Así que non saque fotos, porque máis que colorado pode porse verde. Esta institución funciona ben. Foi unha moción absolutamente constructiva. Constructiva. Dixen que esa institución tiña grandes profesionais, incluso nos que imparten as actividades docentes, que tamén os hai. Absolutamente vos profesionais, absolutamente vos medios técnicos. Home, eu non lle vou a negar que en algunha ocasión haxa algunha actividade que non nos enteremos. Que lle vou a decir se o presidente, cando vai a concellos en donde goberna o Partido Popular, en vez de chamar o alcalde vai co voceiro do PSOE? É normal que non nos enteremos, porque o fan absolutamente con nocturnidade, con alevosía e con moi pouca educación e con total falta de respeto institucional. En neste contexto, que me parecía importante
recordarlle certos aspectos, especialmente da súa candidatura, volvo a centrarme na iniciativa que traemos a pleno. Queremos que a Fundación TIC siga funcionando porque funciona ben e porque ten bons profesionales, non é mérito seu, por suposto, non poido decir o mesmo de algunhas das áreas que vostede preside, por moito que lles cambie os conceptos e lle recorto o salario, seguirá sendo ineficiente. Ten que rematar. Queremos que haxa máis oferta formativa nos colexios, pero con asuntos realmente, cunha programación de actividades realmente interesantes, máis alá dunha visita ás instalacións ou máis alá de gravarlles un informativo e leválo nun USB. Queremos que todos os concellos que así o soliciten teñan con transparencia a posibilidade de conveniar con esa institución algunha actividade divulgativa e que, por conseguinte, redunde en beneficio no noso turismo. E queremos moitas máis cousas que no último turno lle direi porque me está cortando, como sabe o presidente. Non, está... Se queren, votamos aquí toda a tarde, que eu non teño prisa, eu digo por vostedes. Moi ben, segundo turno, visto que o Benegar mantén a posición do primeiro turno, o señor Martínez ten 3 minutos. No, faime gracia a política represora da señora Candia. Primeiro non me deixa expresar un galego en castelán, ahora venme acusando e reprimindo de que eu non lle podo dicir non sei que, porque en un momento determinado pois hubo tamén 2 socios no Partido Socialista. Parece ser que os únicos que teñen legitimidade para plantear calquer tipo de cousas pois son ustedes. Pois non, eu voulle falar, xa lle dixen antes, no que me parezca e voulle dicir o que me parezca. Lle guste ou non lle guste. E repito, a preocupación miña neste momento, como sería fai 4 anos ou 7 a de ustedes, pois era saber quen vai a ser esa candidata. Estou preocupado, porque non é o mismo, obviamente, que sea a señora, eu creo, señor Fernando Pesado, que sea a señora Arias que sea a señora Candia. Yo lo dudo, pero bueno. Yo lo dudo, pero bueno. La vida es dura y después se sabrá. Yo tampoco quiero que se disguste, porque la verdad ha sido un placer debatir con ella aquí estos 3 años, etcétera. Nos quedan unos meses y estamos en Navidad. Mire, a verdade é que me gusta a usted que me diga que non teñen idea. Ustedes que non descalifican ni dicen nada, pues cuando no les gusta lo que les dicen, pues el que lo dice lo lee, que es cierto, lo estaba leyendo, aparte se lo expliqué en bilingüe, y no miran para lo que hacen ustedes o lo que hablan ustedes. A realidad, estoy transcribindo, é que non teño que ler, teño que simplemente que coller a memoria e o plan de actuación e lerllo. E o que fixen foi resumirllo, porque podía lerllo, pero para ir aos sitios e saber se alguén ten idea ou non, o que hai que estar é ali. E ustedes nin están. O seu representante, que era o que tiña que estar defendendo esta moción e non estar aí calado, pois non se entera. Non se entera. Non lle pasou nin a memoria nin o plan de actuación deste ano, porque non o recolleu. Claro, e esa é a realidade, e iso moléstalles. E despois moléstalles que toda e cada unha das cousas, das propostas que estamos facendo aquí, xa se están facendo. Que lle vamos a facer? Ojalá, o gallá, todos os problemas da provincia de Lugo sea o funcionamento da TIC. Que ao mesmo tempo dice que funciona moi ben, que os profesionales son extraordinarios, pero ben, iba a dicir unha expresión desas que non lle gustan, a tocar aquí unha música que, desde logo, non se corresponde ca realidade. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Último turno para doña Elena Candia. Indudablemente, despois da miña intervención, veulle a dúda e a inseguridade de que a enumeración do que lle habían escrito fose certo e xa abandonou o tono. Pero só lle digo 2 cousas. Mire, o uso do galego, que eu son galego falante, non me preocupa. Eu advirto polo presidente que despois non lle dan as estadísticas e botalle a culpa a Feijóo, pero usted fale no que lle dé a gana. E incluso fale do que lle dé a gana. É unha pena que desperdicie oportunidades como esta para asumir un compromiso dun recurso que financiamos con fondos desta institución poida ser utilizado con transparencia, poida ser utilizado sin discriminacións e poida ser utilizado como un medio máis por parte dos concellos para facer mellor a calidade de vida dos seus veciños. Nós traemos sempre aquí iniciativas en donde que se vostede levanta a mão dicindo sí ou vostede levanta a mão dicindo no, significaría un cambio
cambio na forma da xestión desa institución. Vostedes non. Vostedes aproveitan cada minuto para falar mal de Feijóo ou de Rajoy, que, sen dúbida, deben de facelo, pero teñen que facelo fora desta institución. Esta é unha iniciativa constructiva, reconocendo a valía e a profesionalidade das persoas que integran esa institución e pedindo un paso máis. Desperdiciou a oportunidade de asumir ese compromiso e, o que é peor, desperdiciou unha vez máis esa oportunidade que intentan cada pleno de ridiculizar cando non ten argumentos. En este caso, nin tiña argumentos, nin estaba documentado, nin se leera siquiera a nosa moción, porque na propia exposición de motivos cito documentos que vostede aquí me integra. Lea a exposición de motivos e cando lle toque defender un tema, xa ve que agora poño no final, porque, como dicía, tantas barbaridades vano deixando cando xa pouca xente o escoita, pero, como mínimo, documéntese un pouco antes de intervenir. É unha pena que non aproveitemos mellor esta institución. Moi ben, pois vamos a proceder a votar, dicindo antes que con nós conta con toda a solidaridade. É dicir, para nós non hai color entre unha opción e a outra opción que estaba estes días encima da mesa. Para nós conta, como compañeira deste pleno, con todo o noso apoio, no que sirva, claro, para retos futuros. Vamos a votar esta moción do Partido Popular. Votos a favor da moción do Partido Popular en relación ca Fundación TIC son 9 votos a favor, votos en contra, 12 votos en contra, moción, polo tanto, rexeitada. Non hai lugar a abstencións. Siguiente punto do orden do día. Moción do Grupo Provincial Popular relativa a exención de taxas en servicios básicos xestionados por concellos. Moi ben, por parte do Partido Popular, 6 minutos máximo. Dos concellos desta provincia, pero tamén é dunha gran importancia para os veciños da nosa provincia. En marzo do ano 2014, deste ano, o Grupo Provincial do Partido Popular intentou a constitución dunha mesa de traballo que tiña un obxectivo: revisar unhas ordenanzas fiscais obsoletas, desactualizadas, unha aprobada no ano 95, outra aprobada no ano 98, nun contexto e nunha realidade, desde calquera dos puntos que se analice, moi distinta a que se vive hoxe no ano 2014, casi no ano 2015. No seu momento, esta iniciativa rexeitouse. Non era demasiado ambiciosa, expoñía esa situación, cursábamos as demandas dos alcaldes da nosa provincia. Neste caso, tamén hai que dicilo, non só cursábamos o malestar dos alcaldes do Partido Popular, hai alcaldes de outros partidos políticos que tamén poñían o grito no ceo cando tiñan que pagar unha taxa tan elevada e recoñecendo que se aprobaron cun goberno do Partido Popular no ano 95 e no ano 98, como a moitas outras normas, non só nesta institución, necesitan urxentemente dunha actualización. No seu momento votouse en contra, xa digo, a nosa petición non era excesivamente ambiciosa, era reconocer que había que darlle unha volta, era ofrecernos a axudar, toda vez que cada vez que se aproba unha ordenanza que vai a obrigar a un pago, pois non é agradable, pero queríamos ser responsables e ofrecíamonos a traballar para buscar unha solución que amainara un pouco o malestar que hai na nosa provincia por esa aplicación desta normativa. Hai que recordar que esta institución, como a todas as deputacións provinciais, ten a obriga legal de cooperar e colaborar coas administracións locais, creo que o repito en cada sesión plenaria unha media de 20 ou 25 veces, e, por tanto, todas as actuacións e iniciativas que redunden no beneficio das economías municipais e no dos veciños, pois, sen dúbida, é unha obriga legal tamén. Dirixímonos, neste caso, a un cambio normativo que conlevaría unha mellora na prestación dos servicios mínimos.
agora que están en execución o Plan de Obras e Servicios nesta provincia, en algúns dos concellos, solicitaron prórroga, como se veu nesta sesión plenaria, noutros xa están a piques de rematar, encontramos casos pois especialmente gravosos, en donde dunha subvención de 12.000 euros, pois 7.000 ten que abonalos ao Concello en concepto de tasa. Entón, creo que nun tono o máis conciliador posible e co mellor ánimo de chegar a un acordo nesta iniciativa, que incluso na proposta de acordo tamén lles digo que pode ser ampliada, mellorada, corrixida ou non é máis que unha invitación ao diálogo para modificar as ordenanzas reguladoras das tasas por autorizacións de obras e outros aproveitamentos situados en zonas contiguas a estradas provinciais, así como a utilización privativa ou aproveitamento especial dos bens de dominio público provincial co obxecto de que se exima o seu pago nos servicios de interese público e social básicos, referidos por lei e que, como saben, xestionan os concellos. Estamos a falar dunha iniciativa que afecta a todos os concellos da provincia, sabemos todos a amplia rede provincial que ten esta institución e, sen dúbida, que chegásemos a un acordo que aminorara a obligación de pago das entidades locales sería aplaudida por todos. Por parte do BNG, o Grupo Socialista, 6 minutos máximo. Gracias, señor presidente. En principio, o que lle preguntaría, vai ter que disculparme porque me ten acongojado co das fotos comprometidas. Estou temblando. Pero, bueno, deixando eso por un lado, vou a preguntar si vai a trasladar esta petición a outras administracións públicas. Chámese Xunta, chámese Administración Central, chámese Confederación Hidrográfica, chámese Consello de Medio Ambiente. Vais a trasladar esta petición de rebaixa de tasas e de impostos a outras administracións? Porque aquí, de momento, os únicos que falan de subidas e que fixeron subidas, pois son ustedes. E quero empezo a ler o que hai. Porque, se falamos do IBI, menudo pao lle meteron os veciños de toda España desta provincia. Unha medida que iba a ser por un ano, xa levamos 3 ou 4. Se falamos do canon de Sogama, que quere que lle conte? Un 35%, que, por certo, os seus alcaldes nin se preocupan. Como a quen lle cobran e os veciños, pois, que lle vamos a facer? Podemos falar do canon de saneamiento, podemos falar do SAF, de todas esas peticións e esas actuacións da Xunta de Galicia, donde priman e benefician aos concellos e, sobre todo, aos cidadáns. E agora ven aquí, con o que hai que ter, a pedirnos cunha tasa que supón un ingreso bastante reducido para esta Diputación, pois se faga. Onde está esa igualdade de trato que demandaba antes? Onde está? Porque, mire, é certo, e vou a dicir, vamos a explicarlle aquí porque os cidadáns están a pasar. Intentei explicar antes, no da pobreza energética, pero non se enteraron. Aquí, quen congelou os soldos dos funcionarios foron ustedes. Quen congelaron incluso as oposicións foron ustedes. Quen aumentou a xornada laboral dos funcionarios foron ustedes. Quen reduciu un 20% das subvencións a partidos políticos, sindicatos e patronal foron ustedes. Quen recortaron 9.000 millóns nos presupostos do Ministerio foron ustedes. Quen paralizaron o calendario de aplicación da Lei de Dependencia foron ustedes. Que suspenderon a renta básica de emancipación foron ustedes. A primeira prórroga que nos fixeron a subida do IRPC e a subida do IBI foron ustedes. Sigo lendo, para que se entere. O aumento do copago farmacéutico foron ustedes. O deixar os inmigrantes sin tarjetas sanitarias, sin atención sanitaria, foron ustedes. O da subida das tasas universitarias foron ustedes. As subidas das tasas xudiciais para acabar ca xusticia gratuita deste país foron ustedes. O medicamentazo foron ustedes. A supresión da paga da Navidad aos funcionarios, que, por certo, o xulgado lles dixeron que tururú, foron ustedes. A subida do IVA foron ustedes. E ustedes que subiron todo o que había que subir e non deixaron nada, teñen a desfachatez de vir aquí agora que suprimamos unha tasa que pagamos todos, unos e a outros. Da igual o color político do Concello. E que supón, repito, unha cantidad bastante ínfima para esta Diputación, pero que calquera administración ten que cobrar tasas e ten que ter ingresos. Eu non sei se na súa casa, bueno, usted sí, porque traballa en 2 sitios, ten exclusiva aquí e ten un negocio privado, pero outros non. Teñen que vivir cos recursos que hai. E mire, é certo que, aparte desas medidas, o pasado 20 de xunio, e agora vou falar en galego, o Goberno
acordou compensarnos das subidas fiscales dos anos 2011, 2012 e 2013. E, seguramente, hai cidadáns que todavía creen nas palabras que dice o goberno de Rajoy. Pero, a verdade, eu creí preocupado porque vou dicir, cando nos vamos recibir esa transferencia? Cando nos van a compensar? Esta é unha das medidas de compensación que ustedes buscan, suprimir estas tasas na Diputación. Ou van a dar na declaración da renta ahora? E así podíamos seguir, porque tamén a ministra, esa ministra para todo, esa vicepresidenta, Soraya Sánchez Sandovaría, dixo: después de los esfuerzos realizados por la sociedad española frente a la crisis, se pretende no solo compensar de estos sacrificios mediante las nuevas medidas, sino también aprobar una reforma que devuelva el esfuerzo hecho a los ciudadanos. Eso nos lo van a devolver. ¿Cuándo y cómo? Y está bien que el Partido Popular pues venga y se preocupe por las arcas municipales de la provincia de Lugo y de los ayuntamientos de la provincia de Lugo, que desde logo é un elemento clave desta provincia, pero que ustedes cas medidas e as leyes que están a tomar o que están buscando que desaparezcan. Por iso a min non me entra, estou confuso, porque por un lado piden axuda para os concellos, por certo, para os concellos que máis mal gestionaron, que peor o fixeron, hai máis recursos e máis medios. E cada día, pois, o que iban a devolver a 5 anos xa é 10. O sea, ustedes priman a mala xestión. E, obviamente, habrá concellos nesta provincia que están moi mal xestionados e que non podrán pagar esas tasas. Pero iso non é culpa da Diputación. É culpa de seus xestores que generalmente coinciden con xestores dun determinado color político. E eu gústame que se preocupen porque non desaparezcan os concellos e que podamos seguir prestando servicios aos cidadáns, que é a nosa función e a nosa obligación. E que todos teñan un nivel de vida adecuado e podan seguir vivendo nos povos, que, repito, que as políticas de ustedes, aos ayuntamientos rurales, quedanlles 4 días, pero esperemos que eso tamén se acabe. Pero chamame a atención que, obviamente, se preocupen das obras que estos realizan e desas tasas, e non pola enorme pérdida e desestabilización das arcas municipales que se producirá no ano 2014, cando nos están, neste momento, mire, firmaron un convenio para os PAC e centros médicos, para o ano 2013-2014. E, igual que fixeron no SAF, o 3 de diciembre deste mes, mándanos unha carta con un novo convenio donde suprimen as axudas aos centros médicos e aos PAC, salvo aqueles que só eran amigos e que ustedes, sí, a Xunta de Galicia e esa conselleira extraordinaria recuperou para sí a gestión dos ayuntamientos amigos, dos que non eran do seu color político, non. E agora suprimen esa cantidad con nocturnidade, alevosía e con cariño navideño. O sea, vamos a ter que ser os concellos os que, aparte de manter o SAF e todos os recursos de dependencia e servicios sociales, vamos a ter que pagar esa calefacción aos nosos veciños porque ustedes non van a poñer unha vez máis un euro. Ustedes siguen a parasitar esta provincia e os concellos para decir que teñen competencias, pero por certo, non as gestionan ben. Repito, faga e exija o mismo que pide aquí nas outras administracións e votaremos a favor. Gracias, señor Martínez. Segundo turno para o portavoz do Partido Popular. 3 minutos máximo. Como sabe, señor Martínez, díxenlle que esta proposta que ten registrado no seu poder se a leu en tempo e forma desde hai moito tempo pode engadirlle o que vostede ou o seu grupo ou os seus socios de goberno consideren axeitado para mellorala. Pero vostede é certo que falou de determinadas decisións que o Goberno de España tivo que adoptar. Decisións absolutamente costosas e gravosas para os cidadáns. Pero dá a casualidade que esas decisións sempre tiveron un reflexo nesta institución, porque aínda cando a norma era un mínimo borrador, como a prioridade deste equipo de goberno nunca é esta institución nin a provincia, senón que é acceder a outras institucións nas que agora non gobernan, sempre se trouxo a correspondente debate e cada un posicionouse, unhas veces votamos con vostedes e outras veces votamos en contra. Pero é que agora toca falar desta institución. Toca falar dunha ordenanza que aproba esta corporación. E toca falar dunha decisión que os que estamos aquí, non en Madrid nin en Santiago de Compostela, temos a capacidade para corrixila. Vostede empregaba
un tono moi distinto cando se dirixía ao resto de administracións a que baixara impostos, a que non subira tasas. Efectivamente, en algúns casos, tuvo o noso apoio. Agora estamos falando das tasas desta institución. E vostede fálame do IBI, vostede fálame de Sogama, que xa se falou nesta institución e que pode traelo para volver a falar do mesmo cando queira. Por certo, o seu presidente dice que ten un modelo alternativo, ao mellor hasta hoxe era un bon día para que nos explicara cal era. Pero de todos eses temas falamos cando vostede queira. Pero é que agora toca falar das tasas desta institución. Que vostede dice ridículas. Mire, un concello de 1.500 habitantes, 18.199 euros en concepto de tasas para unha obra de abastecemento de auga. Iso é insignificante? Non, non lle é insignificante. Porque esta tasa, se aquí efectivamente tuviéramos unha institución que colaborara cos concellos e que cada concello recibira unha axuda de 200 e pico mil euros ou 300 e pico mil euros, como lle correspondería na Deputación da Coruña a este concello, pois hasta podría parecernos hasta certo punto razonable. Pero como se trata dunha institución que a ese concello lle dá 12.000 euros única e exclusivamente para inversións e popós, e depois 3.000 ou 4.000 euros de cultura e outros 3.000 ou 4.000 euros para o SAF, e acabamos que non chegamos aos 24.000 euros e todo o que recibe. E resulta que moitos concellos desta provincia, cando fan nunha tabla Excel o debe e o haber do que aportan a esta institución en concepto de tasas e o que reciben en concepto de subvencións, pois, sorprendentemente, teñen que pagarlle a esta institución. En ese contexto é onde eu lle traigo a debate esta ordenanza. Que podemos decidilo aquí e mañá ou despois, se quere, traiga as mocións de urxencia ou como vostede considere, de Sogama, do IBI, do IVA, de todo canto vostede queira cambiar. Porque eu tamén entendo que vostede, igual que nosotros, temos representantes no Parlamento de Galicia e temos representantes no Congreso dos Deputados e no Senado. Uns máis que outros, non por casualidade tampouco, pero están así. Ten que ir rematando. Esa xente que o representa a vostede seguramente que defende con moito atino esas propostas naquela institución en donde sí poden adoptar decisións que cambien o sentido desta ordenanza. Agora, eu digolle que fale de tasas. O Partido Socialista, porque, se quere, enseñolle tamén este documento e darase conta que incluso este exemplo nin sequera é dun goberno do Partido Popular. Segundo turno, señor Martínez, 3 minutos máximo. Gracias, señor presidente. Eu coincido con usted que o contexto tenlle que ser global, non particular. Eu voulle poñer tamén un exemplo do que paga calquer concello que ojalá o suprimiran por facer as gestións da Xunta de Galicia. Pero mire, as tasas de tributos son desacción voluntaria, as tasas. Co cual, están aí. Se nós lle fixéramos caso a vostede, teríamos que actualizala como pide usted. E resulta que o que están facendo o Goberno Central, a Xunta de máis, é actualizala cos precios do IPC ou incluso máis. O sea, non teríamos da Haciendas Locais, non se pode suprimir ou establecer en importes testimoniales, pois as arcas provinciales, como lle dixen antes, tamén teñen que nutrirse de recursos e cumprir cas normas de estabilidade que ustedes impoñen aos concellos. Non as impuxo nadie, impoñenas ustedes. A Diputación tamén ten que cumprilas. E segundo, eu creo que o obxectivo primario desto é tamén impedir ou tratar de que a Diputación de Lugo teña moitos menos recursos para tratar de suplir aquelas faltas de políticas e recursos autonómicos que sufrimos os concellos. E agora vou aí, por exemplo, dese conta que un concello de 3.000 habitantes está ingresando a Xunta polo canon da auga, e iso sí que é un atraco. E encima nin paga pola gestión, que é o mismo, entre 20 e 30.000 euros ano. E ademais, eses cartos que se ingresan a Xunta non redunda
en beneficio, polo menos, dos concellos, como usted dice, que non goberna o Partido Popular. E estamos pagando religiosamente, como pagábamos o Gama. Ahora, atracos non. E usted ven aquí a que lle quitemos as tasas aos concellos. Cando gobernen ustedes, que espero que sea tarde, pois inténteno. Pero cando ustedes gobernaban, fixeron esta ordenanza. Non a fixo o Partido Socialista. Fixeron a ustedes. E 20 anos despois, casi 30, perdón, estamos cas mesmas tasas, sin subilas, nin aumentalas, nin disminuílas. E sabe usted que hai unha cousa co IPC, o antes xa vinco da suma e a resta se lle daba mal. O sea, na universidade, obviamente, andarán con raíces cuadradas e outro tipo de algoritmos matemáticos. Entonces, a suma e a resta se lle mal. Pero aquí, mire, se nosotros sumamos e restamos, resulta que está a Diputación cobrando moito menos do que tiña que cobrar. Nada máis e moitas gracias. Último turno, un minuto. Mire, que se aximan as tasas ás economías locales era unha decisión acertada e demandada. Non para que vostedes teñan menos recursos, porque como non van ter recursos se dos 90 millóns de euros que teñen no orzamento, en vez de repartilo entre 67, repárteno entre 24 e o resto non lle dan nin os bons días. Sóbranlle a vostedes recursos, porque gobernan para uns poucos. Solo faltaría que gobernando para uns poucos, aínda encima non tuveran recursos. Ahora que isto sí que é unha medida necesaria na nosa provincia, que a demandan tamén os seus alcaldes, e que indudablemente o contexto económico na que se aproba no ano 95 e no ano 98 e a actuación que tiñan os concellos, o que recibían desta institución os concellos por aquel entonces, está moi lonxe do que recibía agora. Esta precisamente é a sensibilidade que ten vostede cando demanda a outras administracións que abaraten en impostos ou que baixen tasas. Solo se acorda da sensibilidade cando lle toca pedirlle aos demais, pero cando lle toca asinar a vostede porque ten a competencia, ten a capacidade para facelo, bota balos fora, fálanos novamente de Rajoy e fálanos novamente de Feijóo, en galego ou en castelán, pero vese perfectamente cal é a súa sensibilidade cos veciños desta provincia. Vamos a votar esta moción que recordo que supón 70.000 euros para os 67 concellos da provincia, o que ingresamos o ano pasado. 70.000 euros para 67 concellos. Te o gran problema desta provincia. Vamos a votala esta moción relativa á exención de tasas en servicios básicos gestionados polos concellos. Votos a favor. E agora son 3, 5, 12. 11, perdón. 11 votos en contra, 12. Por tanto, moción rexeitada. Siguiente punto de orde do día, señor secretario. Conta das resolucións de presidencia adoptadas durante o mes de novembro de 2014 do 2516 ao 2799. Non hai comunicacións de presidencia. Asunto número 22, rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Moi ben, pues vamos cas preguntas. O 10 de junio de 2014, que contiña 7 preguntas, das cales as dúas primeiras foron contestadas xa. Hai outro escrito que contén 4 preguntas do día 15 de novembro de 2014. Hai outra que se formulou individualmente o 19 de novembro en relación con información sobre unha empresa e a súa facturación coa Diputación, 19 de novembro, e hai un escrito de 4 de decembro do 2014 que contén, hasta se contén ben, 13 preguntas. Para todas elas, a Diputación ten contestación. Vostede me dirá que dúas quere que lle conteste, con total liberdade. Home, señor presidente, aínda que só sexa porque xa asumeu o compromiso públicamente, sen dúbida creo que debe de contestar ou nos pedimos que conteste a pregunta número 1 e a pregunta número 2 do escrito do 4 de decembro. Bueno, aún chamalle vostede unha pregunta, pero contén dúas preguntas. É dicir, a primeira, que a ver se me entero para que non haxa mala interpretación. A pregunta ese número 1 sería: cando tivo constancia o presidente da Diputación da existencia de problemas no Departamento de Protocolo, en concreto na xestión do programa Kilómetro Cero? E contén outra pregunta, dice: no momento que tivo constancia das presuntas irregularidades, que actuacións puxo en marcha para que estas se resolveran? Son dúas. Son as que quere que conteste.
Sí. Esa, pois empezo por aí logo. Moi ben. Señor presidente, unha Sí. cuestión de orden. Eu he visto que estamos en Navidad, que o pleno se desarrollou con bon rollo. Eu, se o permite o reglamento e o secretario autoriza e a legal, cederíalle dúas preguntas das do Partido Socialista que ten dereito tamén a formular para que llas conteste e as añade esas dúas. Bueno, Eu non sei se pareceme tamén o ben. bloque quere... Pareceme ben. Se acepta, seguimos ese orden, entón. Moi ben. Usted tamén quere? Están moi generosos todos. Todos están moi generosos. Bueno, pois eu non vou ser menos. Vou contestar logo a esas dúas e dúas. Seguimos entón orden para precisar ben as cuestións. Sería a primeira pregunta que formula usted co bloque pregunta número 1, que contén dúas. A pregunta número 2 contén 1, 2, 3, 4... E sobra unha das 7. Deixámola aí, entón. Vale? As 7 preguntas. Sería a primeira, vou contestar a que formula vostede, as dúas preguntas que formula vostede. Cando tivo constancia presidente da Diputación de Asistencia de Problemas no Departamento de Protocolo, en concreto na xestión do programa Kilómetro Cero. E como sempre fago, ademais, sempre solicitando os informes para contestar estas preguntas. Por tanto, nese sentido, é unha resposta, creo que tamén técnica nese sentido, non? Vou contestarlle, entón, a primeira pregunta. Cando tuvo constancia o presidente da Diputación de Asistencia de Problemas no Departamento do Protocolo, en concreto na xestión do Kilómetro Cero? Baseándome no informe do Servicio de Recursos Humanos, paso a responderlle o seguinte neste proceso. Unha vez detectada polos Servicios de Recursos Humanos a existencia de desavinzas personais entre traballadores do Servicio de Protocolo e Relacións Institucionais, dito Servicio de Recursos Humanos, entre os meses de decembro de 2012 e febreiro de 2013, mantivo reunións no servicio co deputado delegado de Goberno Interior e o citado persoal para tentar reconducir a situación. A vista de que o confrontamento persoal continuaba e de que as xestións desenvolvidas non deron os resultados desexados para reconducir o clima laboral, a Presidencia da Diputación ordea a apertura dunha información reservada para tentar aclarar as causas da situación máis a emisión dun informe con propostas de actuación. A Diputación aplicou o denominado Protocolo de Actuación fronte ao acoso laboral da Administración Xeral do Estado e recolleu as testemunhas de todos os membros dos servicios. Estableceu un diálogo cos implicados, acordando medidas organizativas que retomasen o clima de entendemento, colaboración e respecto. Froito deste diálogo, adoptáronse novas medidas organizativas co fin de que os problemas persoais non trascendesen a outros ámbitos consistentes na adscripción de algún traballador e na incorporación de outros a distintos departamentos da institución. Neste contexto, despois dos cambios e coa incorporación de novo persoal de outros departamentos, o clima laboral no Servicio de Protocolo de Relacións Institucionais evolucionou favorablemente, como segue a suceder na actualidade. A segunda pregunta que me formulaba era no momento de cal tivo constancia desas presuntas irregularidades que actuacións puxo en marcha para que estas se resolveran. Continuado co informe dos Servicios de Recursos Humanos, contesto o seguinte. Dentro do procedimento de tramitación da información reservada por un dos funcionarios afectados, achega a dito expediente o 13 de maio de 2013 un escrito no que se realizan alegacións que desminten acusacións anónimas sobre a existencia de presuntas irregularidades na xestión das que tivo coñecemento no xulgado. Con data 21 de maio de 2013, o Servicio de Recursos Humanos emite información de expediente de información reservada e das conclusións do mesmo se lle dá traslado aos funcionarios implicados con data do 14 de xullo de 2013 que se refire exclusivamente ao clima de desavinzas entre diversos funcionarios, pero que non se refire a ningunha presunta irregularidade na xestión. Tanto a Deputación de Lugo como o Ministerio de Facenda e Administracións Públicas, como a Unión Europea, constataron que a institución provincial sempre traballou axustándose escrupulosamente á lei. Os informes técnicos correspondentes ratifican que os contratos realizados no Kilómetro Cero siguen os procedimentos establecidos pola lei, que os gastos contan que a súa partida orzamentaria correspondente, coa súa respectiva documentación xustificativa e cos informes técnicos polos que o Servicio de Intervención non detectou a falta dun só euro sin xustificar. E máis, o Ministerio de Facenda aprobou favorablemente as dúas auditorías do Programa de Diputación e a Unión Europea, comprobadas as certificacións correspondentes, renovou os fondos ca Diputación Provincial. Vou proceder a contestar as seguintes, as que son as que lle cedeu o Grupo Socialista, as dúas, que sería a número 3, que forma parte do bloque número 2, en relación co sistema de pagos que se empregaba na xestión do Kilómetro Cero. É certo que o Departamento de Protocolo facía uso habitualmente dunha caixa forte. A caixa forte é un medio material
da Diputación de Lugo, como moitos outros dos que dispoñen os departamentos existentes e é utilizado desde hai décadas en diversos servicios provinciais que, polas súas características, están obrigados a custodiar material de valor, servicios como tesourería, seguridade, servicio de protocolo e relacións institucionais. Polo tanto, a utilización da caixa forte non precisa de autorización expresa, xa que os funcionarios teñen a obriga de utilizar os medios correspondentes cando custodien elementos de valor, por certo, como se fai en casi todos os concellos desta provincia. A cuarta pregunta é se ese uso estaba autorizado polo presidente da Diputación. E a contestación é que o servicio de protocolo, tal e como está aprobado textualmente no propio Regulamento de Honores e Distincións da provincia de Lugo, aprobado, por certo, en pleno na etapa do Goberno provincial presidido polo Partido Popular, dice que terá ao seu cargo a custodia de distincións, obsequios, libros de ouros, etc. Consecuentemente, coa resposta anterior, ten a obriga desa utilización. A quinta pregunta, que esta xa é porque lle cede no uso ao partido do Bloque Nacionalista Galego, dice, ademais, a información que se explicou con toda claridade nos medios de comunicación e que ninguén desmentiu, ese é o texto que di vostede, falaba do uso de grandes cantidades de diñeiro en metálico. Autorizou o presidente a unha persoa da súa confianza para esta retirada que non era nin secretaría nin intervención? Segundo informe do Servicio de Intervención, e como xa foi explicado públicamente, e con total claridade, o anticipo de caixa fija está contemplado no texto refundido de Facendas Locais. O texto sinala textualmente o seguinte: para as atencións de carácter periódico ou repetitivo, os fondos librados a xustificar poderán ter o carácter de anticipos de caixa fija. Os perceptores deses fondos quedarán obrigados a xustificar a aplicación das cantidades percibidas ao longo do exercicio presupuestario no que se constituíu o anticipo. E pecho comillas. E máis, esta figura legal, empregada por todas as administracións, está autorizado non só no texto refundido de Facendas Locais, sino tamén no Real Decreto 500/90 de 20 de abril e nas bases de execución do orzamento desta Diputación. E a última pregunta, a sexta, que é a que lle cedo o BNG, a cantas persoas ten autorizado o presidente da Diputación de Lugo para realizar disposicións de diñeiro en efectivo a cargo da Diputación de Lugo? Segundo o informe do Servicio de Intervención, como todas as administracións públicas, os anticipos de caixa fija constitúyense para obrigas de carácter periódico e están autorizadas e recollidas no texto refundido de Facendas Locais polo Real Decreto 500/1990 de 20 de abril e nas bases de execución do orzamento da Diputación. Non é unha cuestión, por tanto, arbitraria de ningunha presidencia, sino que responde ás propias necesidades que teñen os servicios. Moi ben, habendo xa contestado esas preguntas, sin perjuicio de que se contesten outras posteriores en outras sesións plenarias, levantamos a sesión. Eu sempre teño turno de réplica nas preguntas, non? non? Como non me facía, ten o turno de réplica, para a última. Para a última. Claro, porque nas outras non me interrumpiu pedindo a réplica. Ben, pois a última pregunta é a pregunta 6. Sí. Ben, por educación non o interrumpín porque vin que estaba usted lendo os informes, pero acóllome a súa transparencia como fai sempre e limítome a facer o turno de réplica na última pregunta. Que me vale, ademais, porque a dúda que teño reproduces en todas. Para contestarme a estas preguntas, foi necesario que a vostede lle elaboraran o informe ou tiña coñecemento previo ese informe dos departamentos correspondentes da última resposta, e tamén das anteriores. Que tiño que engadir as 18. Eso non é unha repregunta. Bueno, en todo caso, non é unha repregunta. Se quere, pode formular unha nova aclaración sobre esa cuestión. Pídolle aclaración se vostede tiña coñecemento de todas estas contestacións previos aos informes que lle remitiron. Sí. Está sobradamente contestada a súa aplicación. E se quere vostede formular outra pregunta, adicionamos as 13 que temos, máis as que temos pendientes de noviembre que non sabemos que facer. Se as temos que contestar ou non as temos que contestar ou non. Pero, bueno, como queda dito, eu creo que ya hai contesto nesta repregunta. E acabouse a sesión das preguntas. Que no próximo mes... É moi pouco transparente, señor presidente. É moi pouco, nin en Navidad. A ver... Moi pouco transparente. Fíjese vostede... Non lle teña medo a contestaron. Fíjese vostede... Que vai a ter que contestalo. Fíjese vostede que debe traballar
debe traballar cos outros grupos para que lle fagan a mesma sesión que lle fixeron esta sesión plenaria, senón non tiña contestación nin a 4, pero contestámoslle 6. Moitas Menudo gracias a todos. paripé navideño. Levanta esa sesión. Suerte para todos no que falamos neste pleno, amor e saúde para todos. Bon ano. Sí, vamos a ter que facer un pleno para isto. Pedímolo. A ver, pero como teño que instalar? Ai, leva un tempo, que tens que sacalo de internet.